boas tardes. Hola, boas tardes a todos. Abrimos a sesión ordinaria do Pleno do xoves 12 de setembro co primeiro punto da orde do día, que é a acción en conta dos decretos da Alcaldía. Os decretos da Alcaldía están a disposición de todos os concelleiros, están desde o número 350 do 24 hasta o 466 deste mismo ano. Pois nada máis. Segundo punto da orde do día, que tamén de acción en conta da remisión da información económico-administrativa económico-orzamentaria do segundo trimestre do 24. Dase conta da remisión de información económico-orzamentaria a través da Oficina Virtual de Coordinación Financiera coas entidades locais. Período medio de pago do segundo trimestre de 2024, enviado o 30 de xullo do 24. Informe de execución trimestral do segundo trimestre do 24, enviado o 31 de xuño do 24. E as líneas fundamentais do Orzamento 2025, enviado o 30 de xullo do ano 24. Punto 3 da orde do día. Dación en conta o Pleno de Asuntos Varios. Aquí temos tres cousas para proceder a esta acción en conta. A primeira é o coñecemento, como que xa seguro que teñen vostedes, da entrega do coche para o Servicio de Axuda ao Fogar ao Concello, con unha subvención da Diputación da Coruña. Esta semana farase entrega ás traballadoras para que empecen a utilizalo. Tamén temos de acción en conta o cambio de luminarias en IMO como parte da política de aforro enerxético deste Goberno. Foi feito con axudas do Fondo de Compensación Ambiental e estimamos que será un gran aforro para o Concello e que xa quedan poucas luminarias das antiguas das que consumían tanto. E terceiro punto, e bastante importante, é a petición de unha traballadora do Concello. Vou facer lectura íntegra do que ela me traslada, facendo, evidentemente, meu en calidade de alcalde. Dase conta ao Pleno Municipal para xerar coñecemento da finalización do proceso xudicial con sentenza firme que afectou ao Departamento de Servicios Sociais deste Concello, iniciado por demanda presentada por unha traballadora do mesmo por suposta vulneración de dereitos fundamentais contra o Concello de Dodro e contra a traballadora social María Sonia Olveira Graña. Son dúas as sentenzas no proceso, a sentenza do Xulgado do Social e a posterior do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, despois de que a demandante presentara un recurso de suplicación contra a primeira. SJSO A Coruña, a 26 de setembro de 2023, ROJ SJSO 4654/2023, SJ Galicia, a 26 de junio de 2024, ROG STSJ GAL 4674/2024. Na primeira desestímase a demanda e absolvese á parte demandada, Concello de Dodro e María Sonia Olveira Graña, de todas as peticións efectuadas na súa contra. E na segunda, do TSX de Galicia, desestímase o recurso de suplicación, confirmando a sentenza absolutoria que xa é firme. Punto seguinte da orde do día, xa é para a aprobación e acordo. O punto 4 é a aprobación, se procede, da conta xeral do exercicio 2023. A proposta de acordo ao Pleno ten dous puntos. Primeiro, aprobar a conta xeral do exercicio 2023. E segundo, remitir a conta xeral aprobada, se o caso, xunto con toda a documentación que a integra, á fiscalización do Tribunal de Contas e Consello de Contas, tal e como se establece no artigo 212.3 do Real Decreto Legislativo 2/2004, de 5 de marzo, e en cumprimento dos mandatos da Lei Orgánica 2/2012 de 27 de abril de Estabilidade Orzamental e Sustentabilidade Financiera e demais normativa concordante. Vou dar un turno de intervención a cada portavocía. Portavoz do Partido Socialista de Galicia, PSOE, por favor. Nada, traese a aprobación da conta xeral do exercicio 2023, tal como se informou, ditaminou na Comisión Especial de Contas.
habrá que remitir a conta xeral ao Tribunal de Contas, ao Consello de Contas, tal como establece a normativa. Portavoz do Grupo Xente de Odro. Ben, pois decir que a conta xeral de 2023 pois o que reflexa é a pésima xestión que vimos denunciando desde esta agrupación política. Decir que foron os orzamentos aprobados a mediados de ano, aínda así non foron capaces de acertar mínimamente. Tiñen vostedes uns créditos definitivos de gasto de 4 millóns de euros e remato o exercicio con 2.642.000. Unha diferencia de 1.362.000, un 34% menos. Nos gastos teñen unha diferencia de un menos 19%, é dicir, non son capaces vostedes nin de facer cumprir o seu presuposto. Unha cousa interesantísima, os investimentos. Propuxeron vostedes 1.066.000 e solamente foron capaces de comprometer 387.000. Un 63% menos. Pero que nos ingresos, igual, prevén vostedes uns ingresos por tasas de 453.000 e se quedan en 230.000, un 50% menos. En transferencias correntes propoñen vostedes 2.043.000 e somente son capaces de chegar a 1.639.000, 400.000 euros menos, un 25% menos. En transferencias de capital prevén vostedes 810.000 e se quedan en 297.000, unha diferencia de 510.000 euros, un 60%. Pero que ora, comparativamente, miren vostedes, no ano 2018, cando era alcalde Valentín Alfonsín, executouse o 81% dos gastos. Vostedes chegan agora ao 66%. A inversión por habitante no ano 2018 era de 180 euros. Vostedes chegan a 145. O esforzo inversor no ano 2018 era de 0,19. O seu foi de 0,15. A execución dos ingresos no ano 2018 era de 0,8. Vostedes chegan ao 0,65. Eso sí, se recada máis en impostos, 84.000 euros máis, con 100 e pico habitantes menos. Bueno, pois estas son as contas, son as súas contas, as que vostedes decían que iba a cumprir. E o único que reflexa que son incapaces de cumprir incluso o que vostedes propoñen. Unha vez máis, ponse manifesto por vostedes mesmos que o seu goberno, 5 anos despois, sigue sendo o peor goberno que tivo Dodro. Eso sí, para iso van a ter o apoio dos outros partidos políticos. O noso non. Nós somos consecuentes e cando decimos que a súa xestión é un desastre. Gracias. Portavoz de Unidade Veciñal. No, perdón, Partido Popular. Gracias. Nos volvemos a repetir o mismo que dixemos na Comisión de Contas. Son as contas do equipo de goberno e ímonos a Aster. Portavoz de Unidade Veciñal, agora sí. Boas tardes a todos. Nós non estivemos na Comisión de Contas, polo que o acordado ali nós non ímonos a Aster, porque non estivemos nesa Comisión de Contas. Portavoz do BNG. Moi boas a todas e a todos. Nós, para continuar coa maneira que tivemos de tratar o tema na Comisión, por consecuencia, vamos a votar a favor. Moitas gracias. Parece que non hai... Bueno, parece non. Quedou bastante claro a postura de todo o mundo. Eu simplemente contestarlle ao portavoz de Xente de Odro que despois dunha lectura tan amplia como fixo do último informe
da liquidación. É unha pena que non dixese exactamente o mismo na Comisión Especial de Contas. Estaban convocados 2 de 3 membros da agrupación política, xente de Odro, e ningún dos 2 se dignou asistir a esta Comisión Informativa de Contas. Vir agora ao Pleno soltar unha perorata, intentando convencer a xente do que é dificilmente convencible dunha súa boa xestión no 2018, aumentando a débeda deste Concello, e dunha mala xestión deste Concello, deste alcalde ou deste grupo de goberno, intentando reducila facendo que os gastos foran os máis reducidos posibles. Pois nada, agradecemos a explicación, pero vamos a proceder á votación, se vos parece. Votos a favor da aprobación da conta xeral. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 4 votos a favor, maioría simple, non? Moi ben. Punto seguinte da orde do día. Proposta de revogación do acordo de non aprobación do recoñecemento extrajudicial de crédito. Vamos a ver. Por parte desta alcaldía propúxose ao Pleno da Corporación a adopción do acordo de aprobar, dispoñer e recoñecer a obriga polos gastos realizados por importe de 42.558,83. En sesión plenaria do 11 de xullo de 24 acordouse non aprobar a proposta referida. Con data 5 de setembro de 24 emitiuse providencia para que a Secretaría de Intervención emitise un informe respecto da situación creada a consecuencia do rexeitamento da proposta. Con data 6 de setembro emítese un informe de Secretaría de Intervención no que consta no expediente que se conclúe que se estima a posibilidade de revogar o acordo adoptado polo Pleno en sesión realizada o 11 de xullo, con fin de evitar o enriquecemento inxusto da Administración e os maiores gastos que procederían e había recurso judicial correspondente ás prestacións de servicios. Considerando isto, as administracións públicas que a Lei 2 de Abril, reguladora base de réxime local, reconoce que as administracións públicas poderán revocar mientras no haya transcurrido el plazo de prescripción sus actos de gravamen o desfavorables, siempre que tal revocación no constituya dispensa o exención no permitida por las leyes ni sea contrario al principio de igualdad, al interés público o al ordenamiento jurídico. Por lo tanto, resumindo, traemos ao Pleno da Corporación a produción do seguinte acordo. Revogar o abeiro do artículo 109 da Lei 39/2015 o acordo adoptado na sesión plenaria do 11 de xullo do 24 no seu punto 5 relativo ao rexeitamento da proposta de aprobación do recoñecemento extrajudicial de créditos 2/2024. E agora vou dar un turno a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista, por favor. Sí, bueno, tendo en conta que non prescribeu ese acordo e que a lei o permite, intentaré con isto a ver se pode, é a consecuencia que lle pode traer ao Concello, pois estamos de acordo na revogación deste punto. O Grupo Socialista vai votar a favor da revogación do acordo. Portavoz da... Bueno, isto é novedoso, isto de traer acordos, se vamos a entrar na dinámica este cada vez que se vote en contra volverlo a traer, bueno, isto é novedoso. Eu creo que é novedoso en calquera corporación. Parece que aquí se van a estar revisando continuamente os acordos que non lle conveñan ao equipo de goberno. Chama a atención o informe de Secretaría, porque eso, bueno, eu creo que o informe de Secretaría, en todo caso, a quen se tiña que ter dirixido sería o señor alcalde no seu momento para que fixera as cousas como tiña que facela. Porque o informe de Secretaría pouco menos que quasi amenaza aos concelleiros que voten en contra. A ver, que teñen que pensar que a administración que podes dedicar ao final, e bueno, non entran en responsabilidade, menos mal. Se ahora ao final vamos a ter que justificar absolutamente, enteramente o noso voto. Eu creo que para votar sí ou non, non nos fai falta un informe de Secretaría aí acudindo a revistas especializadas. Pues mire, xa sabemos o que estamos votando. En todo caso, se alguén fixo as cousas mal, pois que se dirixa a eles. Non sei se isto forma parte ou está relacionado con esa nova RPT que se vai contratar con 15.000 euros, que non sei de onde se vai a salir. Pero bueno, pero que é a primeira vez que vexo un informe deste tipo dirixíndose aos concelleiros para que tomen, a ver, que sexan responsables, non vai a ser que a administración do Concello incurra en intereses. Non, hai gastos moito máis importantes
15.000 euros para un RPT, xa vai pola terceira ou cuarta RPT. Oiga, aquí xa sabemos todos cando votamos non o que votamos. Se agora vostedes xa tenen agora os apoios, bueno, isto forma parte tamén da forma de gobernar do socialismo de hoxendía, non solamente aquí. Bueno, xa dixo outro día Pedro Sánchez, non? Non lle fai falta... Vamos a gobernar con ou sin as cámaras, que máis dá? E aquí, desde logo, que fan seguidismo puro e absoluto do mellor sanchismo. Non, nos vamos a votar en contra. Vamos a manter en contra porque non se cambiaron ninguna das circunstancias que motivaban o noso voto. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí. Bueno, vemos que traen unha revocación. Unha revocación é unha anulación, que neste caso non anulan nada, ou é unha sustitución ou unha emenda, que en este caso tampouco modifican nada. Con lo cual, non entendemos por que unha revocación. Volvemos ao mesmo que dixemos no pleno de xullo. As facturas, efectivamente, entraron tarde, concretamente a máis alta, que de 40.000 euros, pois, efectivamente, entrou tarde, ten que vir a un recoñecemento extrajudicial de crédito, concretamente presentárona no mes de marzo, pero tarde vai o equipo de goberno, porque tarda 4 meses en traela ao pleno para facer un expediente de recoñecemento de crédito, con lo cual a xestión é bastante mala en ese aspecto. Eu creo que deben de poñerse a traballar, xestionar mellor, e así non terían este tipo de problemas que están tendo. Portavoz de Unidade Vecinal. Sí, bueno, outra vez a mesma historia. Nós estamos totalmente a favor do pago das facturas do Servicio de Axuda no Fogar do mes de xullo e máis de xuño, que ten un importe case de 42.000 euros. É un servicio básico que se leva prestando desde fai moitos anos e é fundamental para as persoas maiores e con dependencia. Outra cousa son as facturas do chamado Programa de Conciliación Madrugadores, no que volvemos a repetir o que dixemos no último pleno. O programa de madrugadores que se pretende pagar non está sendo realizado tal como se aprobou por unanimidade no pleno do 13 de xullo de 2023. O que aprobamos foi o seguinte, que o Goberno do Concello de Dodro inicie os trámites necesarios para poñer en marcha ao inicio deste curso académico no mes de setembro o servizo de madrugadores do Bo Día Dodro nas escolas de Bexo, Chenlo, Vigo, Lestrobe e no CPI Eusebio Lorenzo Baleirón. Isto non se cumpriu e agora pretenden que aprobemos unha factura dun servicio que non se fai. Nen sequera poñen vostedes o acordado do servicio, Bo Día Dodro. Non se deu difusión, ao contrario das escolas deportivas. Por exemplo, nas escolas deportivas vostedes mandaron a todas as casas do Concello un folleto destes. De madrugadores a ninguén lle chegou nada, que sepa eu. A mí non me chegou. Non fixeron difusión do servicio, na máis que 2 días nas redes sociales, 2 días antes, que a escola, o colexio empezou antes. Non sei se saben vostedes que a escola de Valga aumentou a matrícula, a escola de Valga, o CRA de Valga, a matrícula, precisamente polo bo servicio de madrugadores. A escola de Valga vanlle actualmente rapaces de 13 concellos diferentes. E non sei se saben tamén que hai pais que andan buscando escolas con servicio de madrugadores de outros concellos para deixar aos nenos, porque teñen traballos nas empresas de aquí da contorna. E Dodro podía ser unha boa opción. Non sei se saben tamén que este servicio podía sair casi gratis aos pais se o servicio de conciliación estivera validado pola Xunta, e que, de feito, estivo validado no anterior goberno. Se non facemos difusión, é normal que non teñamos usuarios e non vale uns días antes de empezar o curso anuncialo nas redes sociais do Concello. Está ben ser que sexa unha labor de todo ano, e sobre todo nas vacacións de verán. A que non fan así cas escolas deportivas? Así non fan cas escolas deportivas. Igual que o programa de conciliación mediodía, que daquela, no último pleno, non sabíamos nin siquiera en que consistía, pois dese tampouco fixeron difusión ninguna. Soubémolo polas reunións co goberno despois en que consistía eso. Un programa posto en marcha pola AMPA e que o goberno se comprometeu a pagalo sen acordo e sen negociación. Pero, por responsabilidade e pola necesidade do pago das facturas da axuda no fogar, imos a votar a favor da revogación do acordo. E despois xa falaremos no próximo pleno. Portavoz de Bloque Nacionalista Galego.
Sí, bueno, eu non sei que foi o que me perdín como portavoz do BNG de Dodro no anterior pleno. Sí que vexo a documentación e o que fixemos desde o BNG de Dodro, polo menos desde que portavoz é portavoz, foi que cando había unha factura hai que pagala. Eran as miñas palabras, gobernara quen gobernara. Entón, sí que, insisto, eu non sei que me perdín porque non está nin grabado, nin temos acta daquel pleno, pero o que sí temos é facturas que entraron tarde, polo tanto, xa se dixo aquí que iramos ou non, teñen que vir en algún momento para coller e pagalas, entón o BNG non vai ser quen para obstaculizar ese traballo, nin moito menos para non pagarlle ás empresas polo traballo que está desenvolto, en vista das facturas, en vista de que non hai ningún informe desfavorable. E o traballo está, polo tanto, feito. Polo tanto, desde o BNG, nos vamos a votar en este punto a favor da revogación do acordo aquel. Moitas gracias. Bueno, eu teño que decir que non sei, o portavoz da agrupación política Xente do Dodro non se leu, ten problemas de comprensión lectora, non se leu o informe de Secretaría de Intervención e tal como dixemos naquel pleno, lamentablemente a falta de responsabilidade é palmaria, máis concretamente con vostede. Recórdelle que temos unhas facturas sin pagar de unhas medallas que vostede, o seu goberno, encargou antes de rematar a súa legislatura de alcalde e que vostede veu aquí ao pleno como un señor a votar en contra do pago desas facturas. O reconocemento extrajudicial de crédito, gracias a vostede, está correndo un procedimento xudicial no cual o Concello, gracias a vostede, a súa inutilidade, a súa irresponsabilidade e a súa sin ver, non vou acabar a frase, pois votou en contra de unha cousa que foi responsabilidade única e exclusivamente súa. Recórdolle que en ese caso este grupo municipal, tamén naquele momento con 3 concelleiros, votou a favor do pago da factura, a pesar de non ser nós o que habíamos orixinado o gasto, a pesar de chegar tarde, a pesar de moitas cousas. Digo yo porque vostede podía empezar a exercer un pouco de responsabilidade personal. Pero, bueno, lamentablemente a situación que nos xenerou o último pleno, para explicarlle ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego, foi a non aprobación un pouco así, pois de sorpresa, de un servicio prestado a este Concello, como vostede moi ben di, un servicio que chegou non por culpa deste ayuntamiento, xa lle digo a portavoz tamén do Partido Popular, non chegou en marzo porque nós lle dixéramos que facturaran en marzo, porque, bueno, parece que hai unha certa paranoia de que nós temos algo de culpa en isto. A nós hubésenos gustado non estar nesta situación, máis que nada porque nós, os que estamos aquí, somos os responsables da xestión económica do Concello. Nós, que as maiorías que cheguemos aquí ou que acordemos aquí, pois vamos levar adiante este Concello. A non aprobación desta factura vai traer, con seguro, unha consecuencia de... a non revogación agora para intentar a aprobación posterior vai ter unha consecuencia judicial, porque efectivamente partimos da base que é un servicio que se nos prestou ao Concello e que calquera sabe que no momento que a empresa recurra judicialmente vamos a ter que pagar, pero incrementado nos correspondientes gastos judiciais e nos correspondientes intereses de demora que non sei como lle sentarán a este Concello a falta de responsabilidade dos concelleiros que estamos aquí votando en contra ou non votando en contra. Eso é un pouco un tema que temos que ter presentes todos de responsabilidade personal, porque eu entendo que non é cousa deste alcalde nin do anterior alcalde, que unha factura chegue fora de plazo e que veñamos aquí e que deixamos sin cobrar a unha persona ou a unha empresa que prestou un servicio. Vale, podemos estar de acordo no gasto ou non, para iso hai eleccións e para iso se fai política. E respecto ao portavoz de Unidade Veciñal sobre o tema das facturas de madrugadores, mire, nós, en todo caso, este servicio prestámolo de acordo co CRA. Falamos coa dirección do CRA, en todo momento se publicitou o que eles consideraron efectivo publicitario, e é normal que a vostede non lle chegue un aviso de madrugadores porque entendo que vostede, agora mesmo, según nos consta, non é usuario de madrugadores ou non sería un usuario de madrugadores do CRA, e sí que o sería das escolas deportivas municipais. Claro, as escolas deportivas municipais están destinadas a todo o Concello, os madrugadores están destinados a unha serie de persoas coas que a dirección do CRA se comprometeu con este alcalde a facer toda a publicidade posible e a facer todo. Que vostede... En Valga tamén lle fan solo a de Valga. Déixame... Vamos a ver, si chegado o caso, nós, no curso seguinte, a dirección do CRA
por favor, señor Xoán, a dirección do CRA necesita máis publicidade, a nos demándola, nós non llegamos ninguna colaboración nin a dirección do CRA nin a dirección do CPI. De feito, tanto como vostede moi ben dixo, un dos servicios que están pendientes de pagar é un servicio que surxiu producto do peche dun comedor que se iniciou precisamente na AMPA, no CPI, que nós intentamos manter e que intentamos apoiar ao funcionamento do comedor e que se xerou unha necesidade que este Concello, pois que pensamos que o máis rapidamente que pudo, atallou esa inversión, ese gasto e dou ese servicio. Non, é que non tiñamos esa necesidade. O servicio surxiu por a necesidade posterior. Déixame falar, mire, a ver, hai unha cousa que me molesta bastante, creo que xa sabe vostede, é que me interrumpan a mí no uso da palabra, sobre todo, eu non interrumpo a vostede no uso da súa. Agradezcolle, por favor, que respete este alcalde e que, por favor, non o interrumpa. Gracias. Vamos, por favor, a proceder á votación do acordo de revocación. Perdón, señor, vostede xa fixo a palabra, xa está, sí, bueno, pois procedemos á votación. Votos a favor do acordo de revocación? Votos en contra? Abstencións? Pois agradezco a responsabilidade a todos os que fixeron un exercicio e vamos a tratar de que cando volva a vir aquí isto saia mellor todo. Punto 6 da orden do día, aprobación do post adicional. A aprobación se procede á participación na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servizos de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, post adicional 2/2024, da Diputación Provincial da Coruña, expediente 2024 a 008-0033. Vai defender a proposta o portavoz do Partido Socialista de Galicia. Bueno, vista a cantidad que lle corresponde ao Concello de Dodo, de 20.292,42, este grupo de goberno considerou dedicalo a gastos correntes. Ese é o tal do post adicional 2 do 2024. De onde sale isto? De onde sale eso? Sale, bueno, vamos a ver, sale o investimento, son un revestimento de 47.374,15, a maior achega provincial de 78.464,42, que fan un total de 125.838. Os gastos correntes en maior achega provincial de 104.167,91, e logo os totales son en revestimento 47.374,15, a maior achega provincial 182.632,33, e fixeron un total de 230.066,48 que lle corresponden ao Concello de Dodro. Iso sale esta diferencia, foi por a maior aportación que lle corresponde ao Concello de Dodro, os 20.000 e pico euros. Portavoz de xente da Agrupación Política de Xente de Dodro. Bueno, como decíamos antes, supoñemos que isto pues, ven un pouco a tapar o burato que crea a contratación desa RPT por 15.000 euros que non facía falta, pero que, bueno, que parece que está obsesionado o señor Castro con favorecer a determinadas persoas. Bueno, non estamos de acordo nesta como se distribuye este plan e nada máis. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí, bueno, como non afecta directamente a ningunha obra en concreto por ningunha aldea do Concello, que nós en ese caso, ainda que ao mellor elexiríamos outras, pois non soemos votar en contra. Pensamos que, bueno, en lugar de aplicarlo a gasto corrente, poderíase aplicar a outras cousas que creemos que o Concello precisa, pero, bueno, son as contas do equipo de goberno e non imos entrar aí. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, pois nós imos entrar. Vamos a ver, estamos no punto máis importante da orde do día de hoxe. O Goberno pretende aprobar o POS adicional unha inversión de casi 220.000 euros. No. 209. No. Non son as obras estas. No. Bueno, é que é unha explicación que eu como alcalde vou intentar complementar a explicación do meu portavoz, que
Este é unha achega a maiores que veu por como se di, por baixas e por distintas cousas, como son 20.000 euros, non consideramos, non había ningún proxecto que tuvera suficiente entidade para destinalo a un proxecto. Entón, son 20.000 euros que realmente decidimos destinalo a gastos correntes, porque así podemos, digamos, utilizalo en cousas puntuales a discrecionais, non? Que é dicir, desde pagar facturas hasta bachear e facer pequenas cousas. O saneamento encarcelable ou acondicionamento do informe? Eso non se modifica para nada, eso sigue estando. Pero isto non se modifica? No, para nada, sigue estando. Ratifícase hoxe? Sí, no. Como non? Non se ratifica hoxe. Isto ratifícase hoxe, non? No. Isto ratifícase hoxe. Esta alcaldía propón ao pleno os seguintes acordos. Primeiro, participar na segunda fase do Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de Competencia Municipal, Plan Único de Concellos, posto adicional. A, financiación de gastos correntes e solicitar a aplicación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican a continuación. Xa é unha achega provincial a maiores que é de 20.292,42 euros. E ten que destinarse a eso. Ou ao apartado B, que é financiamento de investimento financiero e sementes sostibles, ou outro tipo de financiamentos. Entón, como este Concello considera que ou este Goberno que con 20.000 euros non dá para unha obra, pois directamente decidimos non... Non se ratifican as obras do posto? As obras... A ver. Pero que este é un modelo de diputación que temos que cubrir. O sea, este ano se nos pode repetir exactamente eso con todos os apartados, que claro, aquí, por exemplo, aprobar os proxectos das obras, pero como anteriormente a ese párrafo non hai nada, que dice que eso pues, non aplica. Non sei se me explico. O sea, seguimos o modelo exacto que aparece nas bases de O outro xa está que nos piden. aprobado. Claro. Entón, agora ben, danos 20.000 euros máis e o que estamos propoñendo é que, porque é un importe pequeno para facer unha obra de asfaltado e de tal, pois decidimos dedicalo a gasto corrente. Non parecenos que, bueno, que é a proposta que, bueno, que non sei. Vale. Perdón. En ese caso... Xa. Sí, bueno, efectivamente, que só vai o apartado A do anexo seguinte, non hai nada máis. Vale, entonces en ese caso retiramos o dito e abstémonos. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, nós entendemos que é unha especie de sobras ou de remanentes que nos chegan, que o equipo de goberno decide lícitamente dedicalo a servizos, a gasto corrente, pois, claro, é o equipo de goberno que non decide. Desde o BNG, nós ao mellor víamoslle realmente buratos para tapar con eses 20.000 euros, ainda que só foran, non sei, bachear ou limpezas, non? Que a xente demanda continuamente as limpezas. É unha aportación que sexa sempre benvida, decide o equipo de goberno a servicios de competencia e non vamos a poñer ningún obstáculo para que sexan benvidos eses cartos. Esa é a intención deste equipo de goberno, precisamente atender as pequenas peticións de pequenas obras que se remiten a este Concello día sí e día tamén. Entón, con estes cartos da Diputación, pois vamos a intentar cumplir con ese tipo de solicitudes que fan os grupos deste Concello. Vamos proceder á votación. Votos a favor do punto 6 de destinar os 20.000 euros estes do segunda parte do posto adicional a gasto corrente. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado. Punto 7 da orde do día. A aprobación se procede de contratación da modificación da composición da mesa de contratación permanente do Pleno do Concello de Dota. Este é un punto que se retirou do último pleno do xullo porque había unha mala redacción da proposta. Entendo que foi debatida naquel momento, entendo que a proposta ven de xeito bastante máis claro e bastante máis conciso. Vou dar un turno a cada portavoz que a intención de que, como xa estuvo debatida, se lles parece ben que procedamos á votación de xeito rápido. Portavoz do Partido Socialista de Galicia.
logo das modificacións que ven aquí simplemente a engadirlle ou funcionario interino, que antes era funcionario de carreira, nesas partes e non hai outra modificación máis. Por a nosa parte, adiante con eso. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Nada que decir. Portavoz do Partido Popular. Sí, unha vez ratificadas e atendidas as peticións que fixemos que fixo este equipo de goberno no anterior pleno e vemos que se correxiron e que se puxeron tal cual, imos a apoialo. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, nós tamén non temos nada que decir e ímolo a apoiar igual que a última vez. Vamos pasar á votación. Votos a favor. Perdón, portavoz do DNG. Home, daquela non estaba, pero agora estou. Sí, non, pola nosa parte tampouco hai ningún problema, vamos a apoiar. Gracias. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Votos en contra. Queda aprobada por maioría. Punto 8 da orde do día. Aprobación se procede do Plan Estratégico de Subvencións 2024-2026. Este xa veu o pleno de xullo, non? Este veu o pleno de xullo e, bueno, non foi aprobado, fixemos unhas modificacións, pero además, esa era a idea cando se trouxo aquí, pero hai unha emenda proposta antes, non? Que creo que hai que debatir antes do plan estratégico, non? A emenda presentou dona Rebeca Rialdiz e don Xoan Xosé Vicente Franco. Por favor, como creo que hai que votar a emenda primeiro, pois... Bueno, nosa emenda ao plan estratégico de subvencións é a seguinte. Na área 4, con código 4.2 de deportes de axuda a deportistas, no punto D, onde pon custo presupostado, que pon 1.500 euros, propoñemos 2.800 euros. E xustificámoslo da seguinte maneira. Cando se aproben as bases, propoñemos o seguinte. O procedimento de concesión estableceránse dúas liñas de subvención. A deportistas de alto nivel e a deportistas de destacado rendemento deportivo. Só se poderá solicitar unha única bolsa por modalidade deportiva e optar a unha liña de subvención por persoa. Xunto coa solicitude de subvención presentarase a seguinte documentación, o documento acreditativo de deportistas de alto nivel dos deportistas de alto nivel. A contía, as bolsas deportivos de alto nivel destinaránse unha contía de 1.400 euros no ano 2024, concedéndose dúas bolsas, unha de 1.000 euros á persoa deportista que acade a puntuación máis alta e outra de 400 euros á persoa que acade a segunda puntuación máis alta na fase de avaliación dos criterios de puntuación. As bolsas a deportistas de destacado rendemento deportivo destinaránse 1.400 euros en total no ano 2024, concedéndose 4 bolsas de igual contía de 350 euros ás 4 primeiras persoas deportistas que acade as 4 puntuación máis altas na fase de avaliación dos criterios de puntuación. Hasta este momento, o Concello de Dodro viña de adxudicar unha bolsa de 2.000 euros para apoiar aos atletas de alto nivel e dúas de 300 para promocionar o deporte federado cunha contía total de 2.600 euros. 2.600 no de deportes. Con esta emenda, os deportistas que antes podían beneficiarse de 300 euros na súa condición de deportista de rendemento alto pasarán a 350. E os deportistas de alto nivel terán dúas bolsas en vez da única como viña sendo hasta agora. Tampouco tiña moito xeito que os deportistas de alto rendemento que se lle pagaba agora 250 que pasen a pagarse 250 euros. Entonces, bueno, esta é a emenda que lle facemos ao plan estratégico de subvención, solamente no tema de deportes. Moi ben, bueno, voulle dar un turno a cada concelleiro, a cada portavoz. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí, mire, presentaron unha emenda, según nos hai chegar aquí ao Grupo Socialista ás 2:15 da tarde, tendo convocado o pleno para as 20, como pode comprender, non dá moito tempo a mirala, non, a estudiala.
Usted fala dos 2.800 euros. Sabe que temos o presupuesto prorrogado. É en minoría, como usted repite moitas veces, non? Non sabemos onde podemos quitar esa parte. Temos o presupuesto prorrogado, sobre todo para este ano 2024. No 2025 poderías estudiar, ou a partir de aí podes estudiar o que sea. Ahora, poñernos a 1.500, pasar a 2.800, hai unha diferencia. Aquí, é unha diferencia que non sabemos de onde vamos sacar. Sí, modificacións, de todo, pero para isto nada. A segunda parte, o tema da xustificación, o tema das xustificación, concedemos ou pensamos que non procede agora elaborar neste punto o das bases. No seu día xa se aprobarán as bases. Distinguir os deportistas de alto nivel e os deportistas destacados do rendemento deportivo, pois non sei, había que ser alguén, ou a mesa ou que sea, alguén que diga que é o deportista de alto nivel, como non. Ustedes mesmos se refiren, creo que se refiren a unha persoa, eu digo tamén o que creo que se está referindo a unha persona de alto nivel, sí, no BOE figura de alto nivel, en cambio no DOGA non figura como alto nivel ese chaval, non? E, bueno, iso trae como consecuencia desta emenda, se non sale adiante a proposta de outras asociacións que hai, digo, culturais, digo, festas, digo, as nominativas, todo eso, de rechazar que no 2024 non poderemos acometelas. Así que o que penso que debía de cada un concienciarse do que se poida, do que é, e, bueno, estudialo en un futuro ou incrementar ese presuposto para os deportistas. Se é o problema por todo o plan estratégico de subvencións que é necesario e obrigatorio para conceder as subvencións, bueno, decir que estudialo, repensalo e a ver as consecuencias que poida ter. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, se lle vota en contra o PSOE tampouco se pode decir que non teñen ben merecido. Despois dalle o seu apoio, pois xusto premio levan vostedes. Miren vostedes, eu creo que é moito máis sinxelo. Aquí, isto parece como se tuviéramos aquí 40 deportistas de élite. Mire, se saben os deportistas que son, pois faise nominativa e se acabou. E esta separación de 1.000 euros a un e outro 400, pero hai tanta diferencia nos niveles, si ao final al cabo xa sabemos quenes son. Oiga, pois vamos a ver, isto non nos vai quitar ningún apuro a ningún deles, pois van a nominativa e xa está. Os de destacado rendemento e deportistas de alto nivel, pois non sabría dicir, non sei se é porque salen uns no DOG e outros non salen, pero máis ou menos, pois eu creo que tamén, pois non sei se a diferencia teñen que ser 700 euros, a verdade, que me dá igual. Pero eu creo que isto é moito máis fácil, tampouco vamos a poñer o nombre, que todos sabemos quen é, e acabamos, non pasa nada. Dentro a temporada que ven, pois se non destacan, pois eles saben o que vai pasar, tampouco pasa nada. E isto, aquí andar a un 350, e outro, a ver, como mides ahora as puntuacións máis altas aquí? Quen vai poñer as puntuacións? Bueno, eu creo que é moito máis sinxelo, non creo que haxe ningún problema por poñer nomes. Ahora que tamén lle digo, se tamén sabe a xente que todos máis ou menos supoñemos que son, mire, cando traia vostede unha emenda deste tipo, non fai falta máis que descolgar o teléfono, reunímonos, sentámonos e mira, a ver, fulanito, pum, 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 e acabamos. Non creo, isto creo realmente que non é tampouco o que procede agora. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Bueno, nós non estamos de acordo con que sexa nominativa. Entre outras cousas, porque o mes que ven un rapaz de Dodro acada o campeonato de España en kayak, que nunca acadou ningún premio, e resulta que queda sin axuda porque son nominativas. Nós non estamos de acordo para nada. As bases é moi fácil facelas, ademais, eso está regulado, vai por clasificacións, por puntuacións, co cal tampouco ten maior problema. O comentario que fai o portavoz de Xente de Dodro de textualmente non lle saca ningún rapaz de ningún apuro. Bueno, iso digo vostede. Claro, é que vamos,
vamos de sobrados. Bueno, pois eu podolle decir que sí, que hai a quen lle saca de apuro. E, de feito, xa veu ao Concello a solicitar a axuda en 2 anos consecutivos e non se lle dou. Independientemente deso, deixando este punto aparte, nos a emenda vémola ben. Realmente a cantidad que se solicita é prácticamente a mesma que se estaba dando ata o outro día. Sí que creemos que hai que distinguir os deportistas de alto nivel dos de destacado rendimento, porque teñen, xa por decir só unha cousa, teñen uns gastos bastante máis elevados. E nós imos apoiar esta emenda. Portavoz de Unidade Veciñal. Vale, si o problema é... Perdón. Perdón. Moi ben, ca ronda de sempre. O BNG vai acabar rápido porque non veu con suficiente tempo a emenda, polo tanto non vamos a entrar a discutir algo que entrou hai poucas horas, a nós non nos dou tempo de ver. Nós o que vimos foi o plan, como se chama, o plan estratégico, que entendemos que sí que é necesario por puntuación. Non estamos de acordo en que sexa nominal, hasta dubido da legalidade de que teña que haber algunha nominal. Vamos, o que pensa este portavoz do Bloque Nacionalista Galego é que, ao mellor, que a Unidade Veciñal podería traela un pouco máis adiante, porque a nós, insistimos, non nos dou tempo de vela, polo tanto non apoiamos esta emenda. Moi ben, bueno, pois eu decir que o plan estratégico de subvencións que se trae aquí despois de haber sido rexeitado a vez anterior, a verdad que este alcalde pensaba que viña máis ou menos falado ou con algún interés de sacalo, non? Uns días antes, bastantes días antes desta convocatoria do pleno. Entendo eu tamén que a emenda que fai a agrupación política Unidade Veciñal de Dodro, a parte de xustificación, non corresponde a este pleno porque son a discusión das bases. Cando chegue o día habrá que discutir estas bases, se se incluye este tipo de xestión ou outro tipo de xestión. Decirlle que non hai asignación presupuestaria para isto neste ano 2024 e entendemos que esta emenda non ten lugar agora mesmo. Xa veremos como vai resultando o punto este da orde do día. Por lo tanto, vamos a votar. Bueno, perdón, un último turno, sí. Non, nada, decir que si o único problema que temos é que non hai crédito para atallar, ou sea, para facer esta emenda, para modificar este plan estratégico. Estamos falando de 1.300 euros, que levan vostedes no que vai de ano 17 modificacións de crédito. Básicamente, a última creo que foi de 60.000 euros, e que digan aquí, diante de todos, que non teñen 1.300 euros para engadir no plan estratégico de subvencións, xa me parece tamén algo surrealista. Non sei se as bases van a vir a pleno. É obligatorio, non sei se é obligatorio que veñan a pleno as bases ou se aproban en Xunta de Goberno. Intentarase que as bases sean consensuadas, intentarase que as bases recollan todo lo que se aproben donde se aproben. Eu garantizo que me gustaría, como isto, que tamén se falou antes de vir aquí, que veñan con certo coñecemento dos grupos da oposición e con certos visos da súa aprobación. Eso, xa digo, se aproben a Xunta de Goberno ou non se aproben a Xunta de Goberno, é un compromiso deste alcalde que pasen unha negociación previa coa intención de que un asunto de tanta importancia como parece que está tendo este tema, conte que a maior parte dos apoios de todos os son conscientes de que estamos en minoría, como me repiten moitas veces, e xa digo, o meu compromiso é volver outra vez a negociar con vostedes as bases. Pero se aproban en Xunta de Goberno, lle foi falta negociar. Pero é un compromiso que estou adquirindo aquí. Vostede pode o creer ou non. Home, aquí, diga. Bueno, negociar non pasa por traer unha cousa ás 2 da tarde para que se aprobe ás 8 da noite, señor Perdón, pero mire, casi mellor mire o registro de cando é.
Vostede asinou ás 10:58, non teño constancia do registro. Ás 10:58 Pero é cando eu non estou pendiente do registro, nin estou mirando por registro. Non sei cando viron os resultados. Señor, por favor, manteña, por favor, señor Vicente. Cando se... Bueno, non vou dar máis explicacións. Vamos a pasar á votación da emenda. Votos a favor da emenda. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a emenda. Entón, perdón? Hai empate. Bueno, pois volvemos a votar, perdón. Votos a favor da emenda. Votos en contra da emenda. Abstencións. Repítese a votación e sale o resultado é en contra da emenda polo voto de calidade do alcalde. Vamos a proceder agora á aprobación ou non do Plan Estratégico de Subvencións do ano 2024-2026, un documento que se trae a este pleno. Pensaba que, máis ou menos, se había falado con algún portavoz de grupos deste Concello e que contaba con certa aprobación. Ahora se teño as miñas dudas, claro. En todo caso, vamos a dar un turno a cada portavoz do Partido Socialista. Bueno, repetir o que dixen antes, prácticamente, agora sin esa parte da emenda, ratificarme no que está posto aquí. Aí tendes as cantidades por áreas e bueno, cando entremos na fase de avaliación, a urxencia é necesidade de sacalo, porque temos que ter, senón as subvencións non van adiante. É necesario por normativa, e por eso hai que ter o Plan Estratégico de Subvencións. Xa vimos que está por áreas, en cada área se describe en que consiste, e logo na fase de avaliación, como dixo o alcalde, xa se elaborarán unhas bases e intentemos que conseguir o maior consenso posible. Si falaban da Xunta de Goberno, pero o compromiso do alcalde, por o que se ve, traelo ao pleno. No seu día xa vos chamarán aos voceiros, e entón xa se negociará esas bases, como decía. Lóxicamente, o noso grupo vai apoiar este plan estratégico. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, eu non vexo que este vostede en minoría. Eu creo que ten aquí bastantes apoios. Está sacando as cousas adiante sin ningún tipo de problema. Cando non lle apoian directamente, que non presentan ningún tipo de... Vai vostede falar do plan estratégico? Discúlpeme, señor Alfonsín, vai vostede falar do plan estratégico de subvencións? Estou facendo a introducción. Entón, pois, minoría, eu penso que é ao contrario, ten vostede un grupo moi maioritario. Sobre o tema das líneas de subvencións, pois, son as subvencións que están, na nosa opinión, totalmente desproporcionadas. Estamos falando todos os días dicindo que este curso escolar é aínda máis caro que o seguinte. Vostedes non solamente manteñen o mesmo importe para as familias, sino que, aparte, resulta que poñen vostedes unhas condicións que prácticamente fai que poucas familias se podan acoller estas axudas. Isto é o que vostedes lles importa ás familias de Dodro. No tema de deporte, é dicir, a maior asociación que hai no Concello de Dodro que ten ao seu cargo a maior cantidad de persoas como é o Club Deportivo Dodro, resulta que vostedes lle asignan 3.000 euros. Eso sí, para as festas, aí 5.000, para as festas 5.000. Joder, non vai a ser que algún se perda unha festa. 3.000 para o Concello de Dodro. Para o Club Ciclista Padronés, 1.200. É dicir, case a metade, que eu vexo ben que o Club Ciclista Padronés apoiado, pero creo que hai que guardar unha proporción. Por visto, os outros grupos políticos non ven necesario que se garde esa proporción. Bueno,
están de acordo vostedes con que se manteñen esas mesmas axudas ás familias, a pesar de que os gastos para os gastos para estudio aumentan? Están vostedes de acordo en aumentar as axudas para deportistas, pero para 90 deportistas para vostedes o ven ben? Bueno, nós estamos en contra. Nós estamos en contra, porque esta política non é a que necesita o Concello de Dor. Moitas gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí. Bueno, ratificar é de sabios, se ratificaron o tema dos deportistas, tal e como lle comentou este grupo político no último pleno, pero este grupo político tamén lle comentou varias cousas. Se comentoulle que pois durante 13 anos leva a Asociación Amipa recibindo 500 euros. 13 anos leva a Asociación Andaina recibindo 500 euros, que son asociacións ademais que atenden a veciños e veciñas de Dodro. Logo teñen as axudas á escolaridade que levan 13 anos sendo 4.000 euros. Co INRI de que pues cada vez se lle dá a menos familias porque os requisitos póñense bastante máis duros para que non reciban tantos cartos e non se poidan gastar esos cartos. Pero as axudas de emerxencia social levan 13 anos sendo 4.000 euros. Axudas que, ademais, fan falta, porque hai familias con necesidades e supoño que a concelleira da área está máis que enterada dese tema. Entón, claro, aí non modificaron absolutamente nada. Pero claro, e logo vemos que modifican o das festas e van facer unhas bases por libre concurrencia, co cal algunhas comisións de festas posiblemente se vayan a quedar sin a axuda. Vale, danlle ao Club Ciclista Padronés unha cantidad importante que seguimos sin saber o que beneficia a Dodro ese Club Ciclista, que pasan ciclistas por aquí pola estrada, xa o sabemos, pero non hai moito máis. A AMPA leva solo 500 euros, cando, pois temos unha AMPA que, a verdad, está traballando moito polos rapaces e rapazas de Dodro. Está un pouco feita a medida do equipo de goberno, pero debería de tomar en consideración un pouco o que lle lanzamos nos plenos e o que lle decimos. Se non saleu aprobada foi precisamente por determinadas cousas. Debería de vostede tomar un pouco de nota. Se a vida sube para todos, pois para o resto das que reciben as axudas, pois tamén sube. E que non se saca de ningún apuro, asegurolle que a moitos sí que lle saca de apuro. Eu volvería a revisar este tema, nada máis. Portavoz da Unidade Veciñal, por favor. Sí, eu quero dicir que a responsabilidade que se non se aproba este plan estratégico é única e exclusivamente do grupo de goberno. Se non teñen apoios é culpa súa, non é culpa dos demais. Ustedes non lle poden botar a culpa aos demais, a todos os grupos daqui do pleno, de que non se aproba e botar a xente encima do resto da oposición. Nós, evidentemente, se non nos aproban esta emenda, pois, evidentemente, non imos votar a favor. É dicir, é que non se aproba por 1.300 euros que lle hai que subir aos deportistas, basicamente. Nós, o que dixen antes, se se aprobara a emenda, votaríamos a favor. Non se aprobou a emenda, evidentemente non podemos votar a favor, claro. Sí, isto non é un tire a floxa, penso eu, hai que discutilo. O plan, desde o punto de vista noso, sí que é necesario. Entendemos que non está ben o de dar subvencións a dedo, como xa se ten escoitado aquí. Eu creo que iso pasou xa a outras épocas, que hai xente que quere volver a épocas pasadas, evidentemente, pero tamén hai que dicir que por parte do BNG nos este plan faríamoslo de outra maneira. Non estamos de acordo completamente coas cantidades que aquí se reflicten e, polo tanto, en ese sentido, e para non dilatar máis o tempo, nos neste punto vámonos a abster. Eu agora vou a proceder á explicación de contestación aos certos
intervencións dos distintos portavoces. Sabe canto daba o goberno presidido polo señor Alfonsín Somoza ao Club Deportivo Dodro? 0 euros. E que ahora veña a decirnos que lle parece pouco 3.000, desde que estou de alcalde, estáse entregando cartos todos os anos ao Club Deportivo Dodro. Estáse tendo especial interés co Club Deportivo Dodro. Sabe canto daba o goberno presidido polo señor Alfonsín Somoza, da que era tenente alcaldesa, a señora Boga, á Fundación Rosalía de Castro? 0 euros. Sabe canto daba a AMPA o goberno, ese goberno de infausto recordo? Nada. Sabe canto tiña vostede de axudas á natalidade no seu goberno? Nada. Sabe canto daba vostede máis vostede a Cáritas? Nada. Non deixa de ser curioso que a estas alturas, nós, facendo un uso sensato dos escasos recursos que ten o Concello, intentemos chegar, claro que nos gustaría aumentar o tema de AMIPA, por certo, claro que nos gustaría aumentar o tema de Andaina. Sabe vostede que eu personalmente no ano 23, 22, por o movimento ultrella tan denostado polo portavoz, naquele momento era portavoz do Popular, actual portavoz da agrupación política Xente Dodro, aportáronse 2.500 euros polo movimento ultrella a Andaina. Foi a asociación deste Concello que este alcalde puxo como para recibir a aportación do movimento ultrella. Quero dicir que hai que ser un pouquiño consecuente e ter certa memoria. Vale? Entonces, dito isto, bueno, eu digo que efectivamente nós facemos o que podemos co orzamento que temos, as axudas de emerxencia social mantéñense e, como eu ben digo, gustaríame, xa o dixe máis veces, gustaríame que nadie tuvese necesidade das axudas de emerxencia social. Os requisitos que se fan cambiaron un pouco, non por decisión deste grupo de goberno, sino porque, bueno, as condicións de uns certos baremos que se teñen en conta é salario mínimo interprofesional, que afortunadamente aumentou, a xente ten algo máis de capacidade económica. A veces parece que o que antes era unha axuda que chegaba a todo o mundo, a igual agora só chega a xente que realmente o necesita. Dicir, a mellor ten que vostede que revisar as bases destas historias, non? As axudas tamén que decíamos aquí, por certo, as axudas á natalidade instauráronse no goberno, digamos, tripartito de aí do 19 ao 23, non? Quero dicir que todo é moi mellorable, seguro que todo é moi mellorable. Pero é o documento que temos co orzamento que temos prorrogado do ano 23. A nos gustaríanos que empezar unha negociación nun orzamento distinto do ano 25, cousa que, bueno, que efectivamente intentarei, pero non me podo comprometer, senón, o mellor teño que marcharme para a miña casa e que veña outro aquí a gobernar o Concello de Dodro e a intentar outro tipo de acordos, non? Eu realmente penso que este é un bo plan estratégico de subvencións mellorable, e pendiente de facer as bases en certos párrafos, como moi ben se poñen aquí, que está pendiente de facer bases, para que a xente acceda a eso. E, bueno, pensamos que xa debería de estar suficientemente explicado o que é un plan estratégico de subvencións, a importancia que ten este para o Concello, e nada máis. Vamos a pasar á súa votación, se vos parece. Votos a favor do actual plan estratégico de subvencións? Votos en contra? Abstencións? Queda suspendido ou non aprobado o plan estratégico de subvencións. Punto seguinte da orde do día. Son as mocións ordinarias. O punto número 9 é a moción do PSOE relativa ao canon da auga. Por favor. Bueno, antes de nada, decir que a suspensión do pleno anterior debido a uns desgraciados acontecementos que tuveron lugar fixo que non se poderan discutir as mocións do pleno anterior e que se incorporen as do pleno anterior a este máis as deste, non? Por lo tanto, pediríalle unha labor de, como se di, bueno, de brevedade a todos os portavoces ca intención de non facelo especialmente largo, pero bueno, estamos aquí xa, estas 12 da noite, é o tempo que temos. Portavoz do Partido Socialista. Bueno, seguindo as túas directrices, alcalde, vou dicirse o que se pedía na moción que presentaba o Partido Socialista relativa ao canon da auga, que era instar á presidencia do ente público Aguas de Galicia a que explique con detalle os importes
o destino da recaudación do canon en Dogro e o criterio de reparto dos fondos, que as cantidades recadadas no Concello sexan reinvestidas en infraestructuras no propio Concello e que se negocie cos Concellos o establecimento dun sistema obxectivo de reparto dos fondos procedente da Unión Europea e dos propios da Xunta de Galicia para as infraestructuras hidráulicas municipais. Moi ben, portavoz da agrupación Xente de Dodro. Bueno, como xa dixen no seu día, é dicir, isto é unha política, algúns concellos pois teñen unhas prioridades que coinciden cos intereses dos veciños e vostede ten unhas prioridades que coinciden cos seus intereses. Vostede quere formigonar a pista do Monte de Santiguiño e non quere construir redes de agua ni de saneamento. Vostede quere facer esa senda sostible para que tuvo apoio de certos grupos políticos e ora, pois, temos o que temos, unha pista pintada. Así un sitio que tens que meter a roda da bici, tens que apuntar, tens que ir apuntando para que non caer. Pero, bueno, algúns tiveron que esperar casi 6 anos e ver a obra para darse conta do que iba a pasar. Eso chamase visión, ter visión de futuro. É dicir, 6 anos co proxecto na mesa. Señor Alfonsín, recórdolle que a intervención é sobre o canon da auga. Escoite. Non divague, por favor. Sabe que ten vostede limitación é que me está interrumpindo. Pero sabe vostede, para iso son o presidente da corporación, sabe que ten vostede, según o reglamento de organización municipal, ten que ceñirse vostede ao tema da moción. Sí, vale? sí. Recórdolle nada máis. Isto forma parte da introducción. Recórdolle. E entonces, vostede adicou 130.000 euros a unha senda que ora é unha pista pintada con formigón e dedicou 40 e tantos mil euros a formigonar a pista do Santiguiño para vostede chegar ao Santiguiño en coche. Bueno, pois xa ten aí os cartos, 180.000 euros que vostede, se se vai á Consellería e lle di que pon 180.000 euros, eses 180.000 euros se multiplican por 4. Pero vostede quere facer eso. Pero iso é o que fan os outros alcaldes, é dicir, un sigue os criterios de xestión que van encamiñados a procurar o benestar dos seus veciños e vostede sigue os criterios que lle permiten o seu benestar personal. E aí está a diferencia. Non fai falta nin canon, nin discutir aquí sobre o canon da agua. O que hai que ter é que distinguir se vostede prefiere os cans, os concursos, ou prefiere os veciños de Dodro. Esa é a diferencia, non hai máis. Portavoz do Partido Popular. Existe unha tendencia entre certos concellos, entre eles Dodro, a renegar das súas competencias en materia de xestión, en saneamiento e depuración, alegando de forma errónea que Aguas de Galicia recauda o canon da agua para financiar na xestión. O canon da agua é unha taxa prevista en toda a legislación sectorial que grava o uso do consumo da agua polo impacto ambiental do seu uso, basándose nos principios da recuperación dos custos, incluídos os ambientais e quen contamina paga. Recádase prácticamente todas as comunidades autónomas de España e o galego está entre os máis baratos. Na práctica totalidade dos concellos galegos os investimentos son moi superiores á recaudación polo canon da agua. A recaudación deste canon permite a Aguas de Galicia exercer as súas competencias de coidado do dominio público hidráulico, loita contra vertidos, execución de infraestructuras, etc. A nova Lei de Mellora de Xestión do Ciclo da Agua colle os principios do Pacto Local da Agua da Xunta de Galicia coa FEGAM do ano 2013, que é blindar os investimentos públicos con criterios obxectivos, garantir a solvencia técnica na xestión, tarifas igualitarias e aproveitamento das economías de escala. Algúns dos maiores investimentos que está a cometer actualmente a Xunta de Galicia precisamente están a desenvolverse en concellos gobernados polo Partido Socialista. Isto ben porque no corpo da moción, aínda que o portavoz do PSOE non a leu, di que os máis beneficiados son, di textualmente, os concellos galegos gobernados polo PP. E resulta que as obras que actualmente está a cometer a Xunta de Galicia son en concellos gobernados polo Partido Socialista, que foi a pedir axuda á Xunta e se lle dou para arranxar a depuración e o saneamento. Por exemplo, Viveiro, Foz, Burela, Vilagarcía e Pontedoume son un bo exemplo disto. Pero o maior de todos está nun concello gobernado polo BNG, como é Rianxo, e sobre todo en Pontevedra, onde a Xunta está a promover un investimento de 50 millóns para sanear a ría con resultados evidentes. Entón, bueno, polo menos o corpo da moción deberían rectificar algunha cousa que din que non se asusta
de todo a verdade. Nada máis que decir, imos a votar en contra, desde logo. Portavoz de Unidade Veciñal. Sí, aquí estas mocións a nós, os da Unidade Veciñal, píllanos aquí no medio, no lume cruzado entre uns e outros, mocións que veñen de arriba e que veñen... Bueno, nós estamos a favor desta moción, e, sin máis, para non alongar o tema, imos a votar a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, eu penso que non hai que enredar moito máis, o canon sempre é gravoso para a veciñanza, é un tema moi importante, é un tema que desde a Xunta non se fixou moi ben o obxectivo que persigue realmente a axenda que estaba encima da mesa, e vai ser gravoso para a xente. Entón, non podemos votar en contra desta moción e, polo tanto, vamos a votar a favor. Eu quería, xa que nos aforramos a lectura do texto, foi bastante... Pero, bueno, vou recordar ya, portavoz do Partido Popular. Mire, os ingresos obtidos pola entidade de Aguas de Galicia están no corpo da moción. Increméntese no devandito período que, bueno, perdón, nos últimos 4 anos, 273 millóns de euros. No últimos anos aumentan 400.000, procedentes finalmente de procesos europeos a alcanzar os 400 millóns, 659 millóns de euros. A día de hoxe, o que di o texto da moción é que descoñecemos os repartos que foi a Xunta de Galicia, que cando di a mesma lei de aguas da Xunta de Galicia, aprobada no Parlamento por maioría do Partido Popular, que debería revertir en todos os concellos galegos. A este concello, por parte da Xunta de Galicia, non se nos asinou nada por parte de Augas de Galicia. É o que estamos pedindo e é unha pena, pois para nós grande, é o que estamos intentando defender os orzamentos do Concello de Dodro, os veciños do Concello de Dodro, estamos intentando. Segundo, decir que a mí non me interesan os veciños de Dodro no tema de sanidade, como se di? No tema de alcantarillado e suministros de auga tal e cual, é curioso, cando vostede mismo me levou a min ao xuzgado por unha obra de mellora de alcantarillado en Estrobe. Hai que ter cara. Vostede acórdase como quedou a sentencia? Hai que ter unha cara como a súa. Hai que ter unha cara, pois precisamente, hai que ter cara, pero unha cara especial para vir aquí a dicirme isto a min, que ampliamos a rede de alcantarillado e vostede levamos ao xuzgado. Bueno, aparte deso, unha das primeiras inversións que fixemos foi mellora de redes en moitos concellos. Entonces parece mentira que vostede xogue desta maneira coa ignorancia que é mentindo. Pero, bueno, tampouco nos extraña vindo de onde ven vostede. Dito isto, vamos a proceder á votación da moción, pois se non estendémonos demasiado. Votos a favor da moción? Votos en contra? A moción queda aprobada. Moción seguinte, tamén unha moción do grupo do PSDG-PSOE, que tamén vamos a intentar resumir unha vez máis. Por favor. Eu visto comentarios que non se lía o texto, pois, bueno, vou dicir todo o que teño aquí. Os gobernos locais afóganse económicamente asumindo funcións que non lle corresponden. Familias afogadas económicamente e sin transporte, que os seus fillos teñan unha formación profesional básica, infraestructura de colexios. Agás, a rehabilitación integral que se fixo recentemente no CPI, non adecuados. Colexios do rural cada curso con menos docentes, menos recursos e máis peches. A Xunta de Galicia deriva cada vez máis competencias aos concellos, sin dotalas de financiamento. Os gobernos locais asumimos como propias, con cargo ás arcas municipais, competencias da Administración Autonómica, como son o mantemento, conservación, limpeza, vigilancia e conserxería. O transporte escolar é deficiente para o alumnado de ensinanzas de bachillerato e de formación profesional. Logo xa se verá na moción que presenta o Grupo Municipal do propio Partido Popular neste concello. As familias teñen que afrontar o gasto de transporte. Tamén consideramos necesario un investimento en recursos humanos e en profesorado. Cada curso escolar vemos como se suprime profesorado, sobre todo nos colexios rurais. O goberno do PP suspende en garantir unha educación pública de calidade. O único no que aproba é nos recortes educativos e na incapacidade de asumir competencias propias, o que consolidan a estrategia do goberno do Partido Popular en Galicia de reducción significativa do gasto público en servicios básicos. Os continuos recortes xeran un incremento en desigualdade social, empeorando as condicións nas que se exerce o dereito á educación.
Polo exposto, o Grupo Municipal Socialista propón a adoración do acordo de instar ao Goberno da Xunta de Galicia de asumir os custos de mantemento, conservación, vigilancia e consellería dos centros educativos con titularidade da Xunta de Galicia, garantir o servicio de transporte escolar gratuito para facilitar o acceso nos sistemas de educación público ao alumnado do bachillerato e da formación profesional, incrementar o número de docentes, elaborar un plan específico e estratégico de organización do sistema educativo actual, priorizando o potenciado nas escolas do rural. Moitas gracias, portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, despois de escoitar o voceiro do Partido Socialista, parece que a Consellería de Educación non invirteu nada aquí neste Concello. Parece que se olvidaron. Foi a inversión máis importante de todos os CPIs que se fixo non só na provincia, sino en Galicia. Creo recordar que era 1,5 millón, por aí, non? Vou decir que non se invirte, pois isto parece que non sei canto máis queren que se invirta. Os que non invirten son vostedes. Cando cas axudas de escolaridade de 4.000 euros resulta que reparten 1.500 ou 2.000. Poñen uns criterios para que ninguén chegue xa a esas axudas. O compromiso está aí. A Xunta invirteu 1,5 millón na maior reforma que se fai no colexio, creo recordar, en toda Galicia, e din vostedes que teñen que invertir máis. Eu, pero non sei en que máis. O que terán que vixiar vostedes é nas competencias, que siguen sendo as mesmas que tamén eran co bipartito. Tampouco ven aquí a votar aquí en contra de nadie, porque cando vostedes estiveron, xo tiñan tamén. En definitiva, que non, tendo en conta a actuación da Xunta de Galicia, especialmente en educación aquí no Concello de Dodro, esta moción non se sustenta. Gracias, portavoz do Partido Popular. Sí, nós entendemos que teñan que traer ao pleno mocións formas que lle mandan do partido, pero polo menos deberían de adaptalas á realidade de Dodro. Piden na moción que a Xunta de Galicia asuma os costes de mantemento, conservación, etc., dos centros educativos. Pero parece pouco asumir un coste de preto de 1,5 millón que acaba de invertir a Xunta de Galicia no CPI. Parecelles realmente pouco. Precisamente, ademais, en mantemento e conservación, que é o que piden no corpo da moción. Pero, aparte deso, recordalles que a Xunta de Galicia tamén subvenciona parte dos gastos anuais de mantemento e outros gastos. O mellor o público non o sabe, pero vostede como alcalde sí que o sabe. A maiores, a Xunta de Galicia aporta ás familias axudas para libros, para material, para comedores escolares. Algo lle recordou antes unidade veciñal que podían tirar de algún tipo de axudas para esas cousas, para equipamento, para materiais digitais, e agora tamén as matrículas universitarias gratuitas. Logo tamén falan na moción de incrementar o número de docentes de PT e AL. Pero vamos a ver, isto é algo que ten que solicitar o centro en caso de que o vexa necesario. E aquí, entre os concelleiros, hai un profesor que traballa no CPI e supoño que ten coñecemento desto. Non creo que o equipo de goberno saiba cando e como se necesita un PT ou un AL. Salvo que agora, si o sepan, e nos sorprendan un pouco a todos. En calquera caso, temos todos os profesores necesarios adaptados á matrícula de cada curso e calquera urxencia ou necesidade nesta materia, o centro é o encargado de xestionalo, non o Partido Socialista presentando nunha moción. Bótase de menos, de todas maneiras, un pacto de Estado pola educación. É unha anomalía, é un fracaso da nosa democracia que nunca falamos e que nunca somos quen de acadar, aínda que en ocasións sí que se estivo cerca e non renunciamos a iso. O que sí podemos afirmar sin complexos é que o sistema educativo galego está ao nivel dos mellores de Europa. E non o di a Xunta de Galicia, sino expertos internacionales tan prestixiosos como o coordinador do programa PISA da OCDE. A educación galega está a cabeza en equidade en toda España, coa porcentaxe máis alta de alumnado resiliente, aqueles que obteñen resultados académicos excelentes e que propicia a igualdade de oportunidades. E, ademais, vostede como alcalde saberá que en Dodro, o curso que ven de rematar agora en xuño, temos en Dodro algún que outro expediente académico excelente, co cal o xeito desta moción, a verdad é que non lla vemos. Nada máis que decir. Portavoz de Unidade Veciñal, por favor. Sí,
Sí, igual que a de antes, coñenos aquí no medio. Simplemente decir que, claro, para o PP de Dodro parece que todo está ben, e o que está mal é do goberno central, evidentemente, é de Madrid todo o que está mal. E tamén, na máis que a recordarlle a xente de Dodro, a máis ao PP de Dodro, que a inversión máis importante que se fixo aquí no CPI foi precisamente ca unidade veciñal na Consellería de Educación, que foi quen realmente o traballou. Se non se fixera ese traballo desde a Consellería da unidade veciñal, posiblemente non estaría feito esa obra. Por favor, Nós imos a votar a favor. Portavoz de Bloque Nacionalista Galego. Imos ver, a defensa do ensino público é algo que desde o BNG como tal sempre defendemos. A nos agrado nos que veñan aquí este tipo de mocións porque afectan directamente a Dodro. Afectan directamente a Dodro porque, claro, ver que un CRA de Dodro Padrón se xuntan non hai que aplaudilo, claro que sí, porque xa se vía vir que había que aplaudir eso, pero é un fracaso da Xunta do PP o feito de que non hai natalidade para manter os dous CRAs como tiña que ser. Ese é un fracaso do Partido Popular, é así. Iso por un lado. Por outro, a comunidade do CPI agora mesmo ten de menos 2 profesores. Repito, a comunidade educativa do CPI está agora mesmo con 2 profesores menos. É dicir, que o que dixo o Partido Popular na boca da súa portavoz, a señora Boga, que todo o profesorado está perfecto, é falso. É falso. Estamos aquí xustamente para que, unha vez que o Pleno acorde ou non, elevarlle á Xunta isto. Dito sea de paso tamén que si é certo que levamos 8 grandes reformas educativas. 8 grandes reformas educativas en moitos países de Europa. Rinse un pouquiño de nós por que cada vez que chega unha persoa ao goberno dun color cambia a lei. Un xa non sabe en que lei educativa estamos. Despois, con respecto a que o Partido Popular, que me fai moita gracia, que encha a boca falando de democracia, bueno, eu aplicaría o refrán aquel que dime de que presumes e o mellor dereiche de que careces. O informe PISA, para mí personalmente, non me serve de nada, porque pode mañán calquera persoa chegar con outro informe, a mí o que me vale, e como pai, e como calquera das persoas que ten fillos, é se aproba, se non aproba, se ten un ensino de calidade. Porque non están chegando a bo término e non é realmente obxectivo ningún dos informes que agora mesmo se están a facer e que están perdendo moita forza o alumnado e moito esforzo profesorado para iso. Polo tanto, estamos de acordo. Mire, o último dato que temos encima da mesa fronte a este mundo maravilloso que describe de luz e color en la enseñanza, o Partido Popular, 1.400.000 euros foi o que se invertiu despois de 40 anos que eu xa non puiden pisar o CPI. Iba sendo hora, non era necesidade, non era falta, era necesidade. Iso por un lado. E por último, o Partido Popular, con respecto a educación, mira se habería donde meter cartos polas protestas que estamos vendo a Cotío, incluso na Galega, sale algunha protesta. Así de esquina, pero sai. 1.400 millóns en executar do orzamento do ano 2022. Repito a cantidade. 1.400 millóns de euros en executar do orzamento 2022. Mirade vos se non había sitio para metelo, por exemplo, en algo do que se fala en esta moción. Moitas gracias. Un turno máis ao portavoz do Partido Socialista para a defensa da moción. Sí. Vamos a recordarlle ao voceiro de XD que decía agás a rehabilitación integral que se fixo recentemente do CPI. Reforma que se fixo, pero non por vostede. Vostede tamén estuvo ocupando 8 anos o cargo de alcalde, nunca se interesou por o CPI. E sí, como di o voceiro da unidade veciñal, foi estando na Consellería de Educación, na Consellería de Educación,
Unidade Veciñal de Dodro, pero tamén contaba co apoio do Partido Socialista. Indudablemente, nas primeiras visitas que viñeron para facer o estudio, os concelleiros de Educación e o de Obras, e estuvemos presentes cos técnicos municipales da Xunta, onde iban a redactar ese proxecto. O PP, indudablemente, asumir o coste de conservación, de limpeza e de mantenimento. Iso é o que estamos solicitando, non só que hai máis gastos que simplemente o que foi do CPI, a reforma integral. Hai un mantenimento, hai conserxes, hai de todo tipo, limpeza e pequenas reparacións que hai. A pesar de ser novo, que está rehabilitado recentemente, hai operarios municipales, están continuamente no CPI, ou se non é, ou limpeza das ervas, porque non sei cantas veces, cada mes, máis de unha vez, iso de tal. E a deuda que a demanda con respecto á demanda da comunidade educativa do profesorado, ben o explicou o profesor aquí, agora voceiro do BNG. E, bueno, nada máis. Bueno, vamos a pasar á votación, pero tamén eu quería dicir dúas cosas. Parece que non se leu a proposta de acordos a portavoz do Partido Popular. Punto 1. Asumir os costes de mantenimento, conservación, vixiancia e conserxería dos centros educativos. O Concello de Dodro destina 2 traballadoras a tempo completo, máis unha traballadora a tempo parcial e máis os custos correspondentes, como moi dixo o Concelleiro dos Servicios, de mantenimento do CPI. Segundo, a pregunta de que a inversión máis grande, efectivamente, que fixo a Xunta no CPI de Dodro será porque, recordo, yo ten 40 anos. A inversión que fixo a Xunta nos últimos 40 anos no CPI de Dodro foi pouco. Non vou dicir cero, pero foi moi pouco. Entón, evidentemente, cando inverteu 1,5 millón é porque estaba o CPI de Dodro a caer. Cando inverteu 1,5 millón de euros é porque estaba a caer o CPI de Dodro. Vostede non estaba nas negociacións que, como moi ben dixo o portavoz de Unidade Veciñal, levou a... Pero estou dicindo que a necesidade era grande, moi grande. A necesidade que era moi grande. E vostede estuvo gobernando este Concello... Estou dicindo, perdón. Si, non podemos, está claro, disculpa, non se vai a... Además, quero dicir que, dito isto, punto 2, garantir o servicio de transporte escolar gratuito para facilitar o acceso ao sistema de educación pública ao alumnado de bacharelato e formación profesional, que aquí non hai, pero estamos pedindo desde o PSOE que se garanta este servicio de transporte escolar gratuito. Digo porque hai outra moción máis adiante que pide uns cambios e unhas melloras de transporte. Entón, tamén aquí se incluye, non? Segundo, incrementar os docentes. Terceiro e cuarto, elaborar un plan específico estratégico de organización do sistema educativo priorizando e potenciando as escolas do rural, que, como vostede ben sabe, as inversións máis gordas das escolas do rural do Concello de Dodro, do CRA, caen ao lombo do Concello de Dodro, que é o que máis gasta en mantenimento das escolas e as obras todas de mellora acomete este Concello, polo menos nos últimos anos. Vale. Bueno, dito isto, quedando isto claro, vamos pasar a votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Queda aprobada a moción. Moción do Partido Popular. Esta ainda é das antiguas que había de xullo. Por favor, a señora María Soledad Boquerera, portavoz. Si, esta é unha moción que se presentou para debatir no pleno de xullo e que quedou pendente. No noso Concello non hai instituto de educación secundaria, polo que se algún rapaz ou rapaza quere cursar estudos de bacharelato ou de FP, ten que facelo necesariamente noutro Concello que dispoña destes estudos, sendo un dos máis pretos os de Padrón. As familias e os rapaces e rapazas atópanse co problema do transporte para poder acudir aos institutos de Padrón, posto que o transporte público xestionado pola empresa Monbús non pasa polo Concello a unha hora axeitada para que cheguen a tempo ás clases e o transporte dos institutos non fai a ruta de Dodro. Este é un problema dende fai anos que xa todos temos reclamado e máis dunha ocasión polo que debemos insistir unha vez máis para intentar acadar unha solución satisfactoria. Os dous institutos de Padrón teñen transporte de autobús para os alumnos e alumnas que viven no Concello de Padrón, pero non para os que viven en Dodro, a pesar de ter que acudir a eles.
Ata fai un par de anos recollían tan solo aos alumnos da aldea de Lestrobe, pero agora tampouco recollen porque o Concello non reclamou esa parada no seu momento. Ante esta situación, os pais vense obrigados a contratar taxis particulares, entre outras medidas, para que os seus fillos e fillas as poidan cursar os estudos de bacharelato ou FP, tendo así un coste adicional dos seus estudos. Ante esta situación e considerando que os nosos rapaces e rapazas teñen dereito a ter transporte para poder acudir ás clases, propoñemos os seguintes acordos. Instar a Xunta de Galicia que as rutas de transporte dos institutos Camilo José Cela e Macías o Namorado de Padrón inclúan as rutas no Concello de Dodro para os alumnos que cursan estudos nestes institutos. Que o Concello de Dodro faga as xestións necesarias e solicite a empresa Monbus para que cambie o horario de autobús ao seu paso por Dodro, adecuando aos horarios de entrada e salida dos rapaces e rapazas do instituto. E 3, instar a Xunta de Galicia para que faga os trámites necesarios para que a empresa Monbus adecue o seu horario ao seu paso por Dodro. Portavoz do Grupo Socialista, por favor. Sí. Por parte do Grupo Municipal Socialista, no referente ao punto 1, estamos de acordo en instar a Xunta de Galicia que as rutas de transporte aos centros educativos de Padrón inclúan rutas no Concello de Dodro para os alumnos que cursan estudios nos referidos institutos. No relativo ao punto 2, aínda que non consideramos precisamente que o Concello de Dodro teña que facer as xestións necesarias a aplicar a solicitar da empresa Monbus para que cambie o horario do autobús ao seu paso por Dodro, as xestións da alcaldía van camiñadas en ese sentido. Debía ser claramente a Xunta de Galicia quen debe de facelo. Polo que respecta ao punto 3 de instar a Xunta de Galicia para que faga os trámites necesarios para que a empresa Monbus adecue o horario ao seu paso por Dodro, tamén estamos de acordo. Consecuentemente, o Grupo Municipal Socialista vai apoiar esta moción. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro, por favor. Non sei se é correcto, decir, por un lado, instar a Xunta de Galicia que as rutas do transporte veñan a Dodro para que collan os alumnos e ao mesmo tempo pediría a Monbus que cambie os horarios para que se adecue o horario. Se hai uns autobuses que fan a ruta do instituto, pois o mellor outro sería innecesario. Non sei que ten que ver uns autobuses do instituto que as rutas de Monbus. Ou van nun autobús ou van noutro, ou deberán ir nun autobús ou noutro. Dudo que teña competencias Monbus para cambiar os horarios, non o sei. É que desde o Partido Popular de Dodro se inste a Xunta de Galicia, non sei, cando menos botamos unha foto nas redes sociais da voceira do Partido Popular, pois co Conselleiro de Cultura anunciando xa esas medidas. Así o fixo cando foi ca señora Eloína, máis cando foi ca Directora Xeral de Cultura. Pero bueno, nada máis. Moitas gracias, portavoz de Unidade Veciñal. A moción é a mesma que presentou a Unidade Veciñal de Dodro en novembro do ano pasado, pero con outras palabras ou cas mesmas, máis ou menos. O PP pide que o Concello de Dodro faga as xestións necesarias e solicita a empresa Monbus. E a nosa puñía solicitar ao Goberno unha reunión cos responsables da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade e a concesionaria do servicio Monbus para estudar e acordar as melloras nas frecuencias e horarios do servicio público de transporte de Dodro. Se sirve de recordatorio, podemos facer unha moción cada 2 meses, sin problema ningún, por nós votaremos a favor, dentro de 8 meses ou o que sea, volvemos a presentar outra, porque basicamente é a mesma. Mire, aquí no corpo da moción, na exposición de motivos, vostedes din, ante esta situación, os pais vense obrigados a contratar taxis particulares, entre outras medidas, para que os seus fillos e fillas poidan cursar os estudios. E nós poñíamos, moitos dos estudiantes de Dodro, do Centro de Ensino de Padrón, vense obrigados a recorrer ao transporte privado a custo adicional, que isto supón para a economía dos veciños. O sea, fixeron a nosa moción e cambiaron un pouquiño. Vale, estamos de acordo. Como é a nosa, pois imos a votar a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Foi antes, non a unidade veciñal, senón foi en febreiro de 2003, cando todo o pleno votamos a favor de que se melloraran. No ano 2023, pero foi en febreiro.
Foi unha moción, creo recordar, que trouxemos aquí e espero que tamén, como daquela, agora mesmo todo o pleno vote a favor porque non nos fixeron caso, nin en febreiro, nin en marzo, nin en abril, nin, non sei, novembro. Esperemos que agora, con esta máis coas que veñen, pois a ver se alguén toma nota da necesidade que temos, porque é unha necesidade. Bueno, se quere un turno máis vostedes, sí. Voume reservar un final, vale? Vale. Bueno, o portavoz de Xente de Dodro di que non sabe se é adecuado, que non sabe por que dos autobuses. Home, porque tamén hai veciñanza que ten que unha cita médica ás 8:30 da mañán no hospital clínico e non ten autobús en que ir e ten que chamar un taxi. Se lleva a explicación suficiente. Logo tamén di así con certo sarcasmo ou certa ironía que, bueno, que igual bota de menos a foto, que si con quen... Bueno, o mellor problema que ten é que vostede non pode sacar a foto ahora. Nós, cando conseguimos cousas, publicitámolas. Non denunciamos, nós publicitamos as cousas que conseguimos para a veciñanza de Dodro. A unidade veciñal, sí, efectivamente, mire, claro, é que puxemos o dos taxis porque creo que todos en Dodro sabemos que hai determinados pais que teñen que pedir un taxi e se quere, hasta decimos quenes, porque creo que o conocemos todos. Todos conocemos a carencia dos autobuses de Monbús no sentido horario. Decía o portavoz de Xente de Dodro que non sabía as competencias. Home, debería de saber o que foi alcalde 8 anos, que hai unha contratación pública que depende da Xunta de Galicia. É que é ben sencillo, se non o sabe, ten un problema de memoria. Di vostede, presentamos unha moción. Vale, e que fixeron, aparte de presentar unha moción que todos aprobamos? E o BNG di que en febreiro do 2023 presentamos nós unha moción. Vale, e que fixeron, aparte de presentar a moción e de que todos votáramos a favor? Que fixeron? Porque en febreiro do 2023 estaba usted no goberno. Que xestións fixo? E foi vostede a Xunta e fixo algunha xestión para intentar arranxar isto? Mire, nós si traemos a moción é porque tuvemos unha reunión no mes de xullo, a primeiros de xullo, viñeron varios pais a falar con nós con este tipo de cousas. E, concretamente, algún dos pais que veu a esa reunión dixo, mira, é que xa falamos con todos. E todos nos din o mismo, todos presentan o mismo, pero ninguén acada ningunha solución. Bueno, nós imos a intentalo, non vamos a dicir que o imos a conseguir porque non o sabemos, pero nós sí vamos a intentar acadar isto para beneficiar aos veciños e as veciñas de Dodro, que nós estamos aquí para iso. Non estamos para sacar a foto e que lle dé envidia a outros, estamos para acadar solucións como hasta ahora levamos facendo dende hai ano e medio. Nada máis que decir. Bueno, eu agora estaba intentando non participar e lamentablemente teño que entrar. Efectivamente, como ben me dixo certos portavoces aquí, todo parece unha línea temporal, parece fabulosa. Desde abril do 23 leva este alcalde intentando ter unha reunión que a Consellería de Educación polo tema do transporte en Dodro. Primeiro por un tema, despois por outro, estou sin ser atendido pola Xunta de Galicia pola Consellería de Educación. Está todo aí arriba, correos electrónicos, peticións del oyente, chamadas telefónicas, enviouse a moción. Quero dicir, que veña vostede agora a salvarnos a nós da miseria. Hombre, seguro. A Consellería de Educación da Xunta de Galicia ten moitas direccións. Igual vostede ten máis amigos, que é moi posible que eu entendo, do cual, fíjese o que lle digo, o cual lle agradezo, o cual lle recoñezo, e si desta vez, bueno, vamos a deixalo correr, e si desta vez alguén da Consellería ten a ben, por esta moción do PP, recibir o alcalde do Concello de Dodro por un tema de transporte, vou alucinar. Marzo, escoite. Non, a reunión xa vou eu. Non se preocupe que a reunión xa vou, Non, perdón, non me interrumpa. Eu a vostede na interrumpín. Por favor, señora Boga, por favor, é a vostede na interrumpín. Dígolle que eu estarei encantado de ir. Farei unha defensa a ultranza do transporte do Concello de Dodro e, como non pode ser de outra maneira, intentarei conseguir que Monbús cambie rutas, que Monbús cambie horario e que faga os trámites adecuados para todo o que faga falta. Pero, dito isto, xa digo, vou a votar a favor, vamos a votar a favor. E posiblemente pasa outra vez. E eu, cando se redacte o texto este e se envía a Consellería, pois poñerei con letras grandes e en amarillo fosforito que é unha moción do Partido Popular, a ver se por unha vez nos fan caso en algo do que vostede propón. Xa digo, a este alcalde, na súa humildade e como
como consecuencia das mocións aprobadas no 23, como moi ben dicía o portavoz do Bloque Nacionalista Galego, levo intentando reunirme con alguén da Consellería. Nada de nada. Pero bueno, vamos a... Bueno, vostede pode dar o que queira, pero bueno, eu teño máis que forma de justificalo. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Moi ben, queda aprobada por maioría. A ver se temos máis suerte desta vez. Moción número 12, este é de Unidade Veciñal de Dodro, que quedaba pendiente do ano, perdón, do mes de xullo. Sí, casi, sí. Fai tanto tempo, empezase como fai anos, por iso fumei o 2 anos. Bueno, Encendo o micro, se queres. Sí. Bueno, as redes sociais ofrecen un servicio de información parcial e instantáneo, sendo esa información puntual e que queda atrasada en cuestión de horas. Unha páxina de internet corporativa de calidade e ben deseñada non só proxecta unha imaxe profesional, senón que é parte esencial do éxito comunicativo e de participación. Infunde credibilidade e profesionalidade a todos os niveis. Para ter visibilidade no mundo digital é imprescindible ter servicio que nos conecte co mundo. Internet ten un enorme alcance que temos que aproveitar. Hoxe en día son millóns os usuarios que se conectan diariamente á rede para informarse, comparar, visitar e realizar xestións que deberían estar ao seu alcance de forma sinxela, áxil e permanente, como anotarse a unha excursión, a un servicio de madrugadores, se houbera, á escola de verán, etc. Ou consultar información relacionada co turismo, o patrimonio ou o medio natural. Tanto é así que moitas administracións locais apostan por ter, ademais, un portal web só relacionado co turismo e que poña á disposición da sociedade o que desde a localidade se pode ofrecer. Dodro non pode estar presente só nas redes sociais como Facebook, a cal ten unha repercusión centrada nun sector da poboación específica, ou en cartelería colgada en paneis, que, aínda sendo efectiva, non ofrece a cantidad de información, manexo e servizo que ofrece unha páxina de internet. Incluso certas subvencións de outras administracións obrigan ás entidades locais a facela visible na súa páxina web, porque entenden que son estas unha fonte de información á cidadanía de gran importancia. O Concello de Dodro está gastando anualmente grandes cantidades de diñeiro en publicidade na prensa, como xornais e radios, sen, ao ver da Unidade Veciñal de Dodro, ningún retorno á veciñanza, entendendo que se fai só para que non falen mal dun, o que se chama a comprar a prensa, sen ningún tipo de contratación fiscalizada e controlada por a Administración. Dodro debe ofrecer un servizo de información permanente, de fácil manexo e, sobre todo, transparente. Por todo iso, propoñemos o seguinte acordo. Reducir o gasto económico en prensa e contratar a creación e posto en funcionamento dunha páxina web corporativa. Portavoz do Partido Socialista. Portavoz do Partido Socialista. Pero me está distrayendo. Deixa dizer que non. Continúa, por favor. Bueno. Di vostedes que o Concello de Dodro conta con unha páxina web que está anticuada. Mire, a páxina estaba e está como cando vostede formaba parte do goberno municipal. No que respecta a que Dodro non pode estar presente só nas redes sociais como Facebook, a cal ten unha repercusión centrada nun sector da población específica ou en cartelería colgada en paneis que non ofrece a información que ofrece unha páxina de internet, vemos que o seu grupo Unidade Veciñal de Dodro móvese ben polas redes sociais, moi activos. Pero máis ben é para criticar e non cooperar co labor deste goberno. Pregaríalles que fagan unha oposición construtiva, non destructiva, e non faga o mesmo que a outras agrupacións políticas que vostedes ben coñecen. As publicacións na prensa escrita e radiofónica teñen como obxectivo por en coñecimento do público as actuacións e actividades que se desenvolven e non buscan ningún retorno. E no relativo á posta en funcionamento dunha páxina web corporativa, indicarlle que temos unha asignación orzamentaria para a súa elaboración, pero que a Diputación Provincial exixe uns criterios de seguridade, senón xa estaría feita.
En canto ao sentido da votación, decir que este grupo municipal non apoiará esta moción. Portavoz de Xente de Dodro, por favor. Bueno, non sei, cada quen ten as súas prioridades de unidade veciñal e a web. Sobre o gasto de publicidade, pois mire, como todos podemos ver nos decretos que viñeron a este pleno, temos que na Voz de Galicia se gasta 1.964 euros. Na suscripción Sermos Galicia, 2 suscripcións, 300 euros cada unha. Pero este xa viñan de antes, e que antes se viñan gastando cando vostedes estaban 20 e tantos mil euros ao ano en prensa. E agora temos un novo que é Manuel Pardo Castro para o Facebook que se gasta 544 euros cada mes. E vostede o que di que hai que aforrar este para metelos na web. Na web. Non lles importa a xente que está sin atender en servicios sociales, eso non lle importa. Non lle importa a vostede ter un arquitecto un día a semana, pagando polo que costa un todo mes. Non lles importa que as axudas a escolaridade, vou dicir, se repartan cos criterios como se están a repartir. Vostede o que quere é reducir a publicidade, decir, os 20 e tantos mil euros para metelos na web. Porque a prioridade, para vostede, entendo, despois desta moción, que o problema dos veciños de Dodro, hoxe en día, un problema prioritario a resolver para os veciños de Dodro é a web do Concello de Dodro. Tal cual están os servicios sociales actualmente, pero, en cambio, a prioridade é a web. Tal cual están os camiños das nosas aldeas e as carreteras municipais, tal cual está o estado así, pero a prioridade é a web. Bueno, eses son as súas prioridades. As nosas sempre serán os veciños. Portavoz do Partido Popular, por favor. Sí. Piden no acordo reducir o gasto económico en prensa. Podían añadir reducir o pago mensual de preto de 600 euros por redactar as notas de prensa e as redes sociais. Son 7.200 euros ao ano. De aí xa podíamos quitar os 1.000 e pico que faltaban antes para as subvencións dos deportistas. E invertilo nunha páxina web que xa temos máis moderna ou menos moderna, pero témola máis actualizada ou menos actualizada, sí. Que a actualizan tarde mal de arrastro tamén, pero xa temos páxina web, nada máis que decir. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí, a nós parecenos o corpo da moción que podía estar redactado de outra maneira. Non me gusta, digamos, o tono, non a gramática, lóxicamente. En canto á reducción, por exemplo, ao mellor sí que se pode falar de reducción como di a moción, e a páxina web xa veu aquí ao pleno para que o equipo de goberno a actualizara e a puxera o día. Penso que xa é algo que o equipo de goberno sabe. Por lo tanto, dubidamos tamén de que haxa ou que se poida reducir, tendo en conta, reducir o que se paga a prensa, tendo en conta o que saiamos ou non saiamos, que non é esa tampouco a finalidade do Concello de Dodro, entendo eu, e ao mellor a publicación de decretos, a publicación de edictos, o que sei, ese tipo todo de trámites, en función de como se xestionen ese tipo de contratos, pois teremos uns prezos ou outros. Si sempre vou reducir e sempre vou coller e apostar tamén porque todo o que ten que ver con Dodro pois que teña un reflexo na sociedade, máis alá dos tabuleiros municipais ou das redes sociais. Eu creo que a moción habría que reformular de outra maneira para que realmente si houbera unha proxección de Dodro en base a o que é a xestión que fai agora mesmo o Concello de Dodro, o Goberno de Dodro, cos cartos que se leva a prensa en todos os eidos. Moitas gracias. Queren un último turno, portavoz da Unidade Veciñal. Con respecto ás prioridades, dicirlle ao portavoz de Xente de Dodro que, claro, non sabemos tampouco cal é a súa, porque ele non trouxo nada, parece que non trae mocións aquí para aprobar, nin hoxe, nin fai 2 meses, non trouxo nada, entón tampouco sabemos
cales son as súas prioridades, evidentemente. Decirlle a portavoz do Partido Popular que debemos ser o único concello, non de toda a contorna, senón de Galicia, que aínda está con ese tipo de páxina. Porque esta era unha páxina específica que se facía pos concellos, creo que a facía a Diputación da Coruña, e creo que somos o único concello, senón de toda Galicia, polo menos das comarcas de alrededor, que ten esta páxina. Calquera profesional ou que sepa de páxinas web di que esta páxina non vale para absolutamente nada, basicamente. O único que vale é para entrar na sede electrónica. É para o único que vale esta páxina. Non vale para contidos, non vale para absolutamente nada. Ninguén pode acceder a esa páxina para na máis que un par de personas que sepan de programación. Por si non sabes de programación, prácticamente non se pode engadir. É difícil, non pode facelo calquera, non pode facer calquera engadir temas na páxina. Eso non pode facer calquera. Tamén quería preguntarlle ao Goberno si realmente eles ven que este gasto de casi 20.000 euros que se gasta en prensa, na Voz de Galicia, no que falamos antes, si se ve reflexado ese gasto, si se ve reflexado en Radio Valga, si se ve reflexado na Voz de Galicia ou na páxina de... Eu normalmente non vexo este tipo de gastos, o que se lle paga ao community manager das redes sociais do Concello, o que se encarga de elaborar notas de prensa. Non sei se se ve realmente reflexado nas páxinas dos xornais, porque eu sigo sin ver, non vexo reflexado, non o vemos reflexado nos xornais ese tipo de colaboracións ca Voz de Galicia, co Correo Gallego, con Radio Valga. Entonces, simplemente... eso, a ver se o ven ese gasto, se o ven realmente nesas publicacións. Moitas gracias. Estamos discutindo unha moción, non atendendo preguntas. En todo caso, a pregunta, cando lle toque, formúlea despois. Decir que, como moi ben dixo o portavoz do Partido Socialista de Galicia, nas últimas súas 3 liñas, decirlle que estamos traballando na contratación dunha nova páxina web, creo que xa dixemos aquí, pero estamos á garda de que a Diputación Provincial exixe últimamente uns criterios de seguridade específicos para as novas páxinas web e para o tema dos correos que teñen que estar solventados antes de 31 de decembro do ano actual. Entón, estamos primeiro priorizando a seguridade, visto que pasou en Teo e visto que pasou en máis concellos, estamos priorizando a seguridade digital do Concello de Dodro, con todos os plans que ten a Diputación, e, a continuación, cando eso este establecido, porque necesitan as webs unhas condicións específicas de seguridade, será sacada a licitación a nova páxina web. Tan pronto sexa posible, e agardamos que sexa antes do 31 de decembre deste ano. Vamos a pasar á votación da moción. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitada a moción. Número 13, por favor. Moción tamén da Unidade Veciñal de Dodro, que tamén era das antigas pendientes de xullo, non? Sí. Sí. Este cortiño, non sei que pon a ler todo. O Concello de Dodro ten unha gran parte do seu territorio con beirarrúas para asegurar a mobilidade dos peóns a carón das estradas con circulación de vehículos. A pasada legislatura, coa Unidade Veciñal do Goberno, ampliáronse estas beirarrúas nos accesos ao CPI desde Tarrío e na pista que descorre por Eiró. Esta legislatura, a Unidade Veciñal de Dodro tamén aposta pola mobilidade segura, como mostra a proposta aprobada en pleno de solicitar á Diputación da Coruña a creación dunha beirarrúa desde Tallós á Igrexa de Imón. Tamén a Administración Autonómica ten que colaborar na tarefa de asegurar a mobilidade a pé ao carón das súas estradas. Por todo o anterior, propoñemos o seguinte: solicitar á Xunta de Galicia a creación e ampliación das sendas peonís en distintos tramos da AC 305 que cruza o noso municipio de titularidade autonómica. Da Cancela a Brea a Lestrobe, dende o remate da senda peonil en Salvanxe a Vigo, e dende o Muro Novo a Imo na marxe sur que dá acceso á Marquesiña para o colexio ao transporte público de Galicia. Portavoz do Partido Socialista de Galicia. Sí.
imos apoiar esta moción de solicitar da Xunta de Galicia a creación e ampliación das sendas peonís nos treitos da AC305. No referente ao seu contido, indicar que a proposta de ampliación das virarrúas nos accesos ao CPI desde Tarrío e na pista que discorre por Eiró foi do Partido Socialista e apoiada polos grupos de goberno. No tema de solicitar á Diputación da Coruña a dita actuación figura xa desde o ano 2019 no programa do Partido Socialista. Finalmente, sinalar que estamos de acordo na solicitud de colaborar na tarefa de asegurar a mobilidade a pé ao carón das estradas da Xunta, pero non o fan. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, sobre os comentarios vertidos antes, decir que as propostas de Xente de Dodro están no seu programa. Son esas. Non imos a cambiar tampouco. E sobre as cousas únicas que ten este Concello, bueno, entre outras, vostedes pois son unha agrupación que apoian sistemáticamente a un alcalde que suspende os plenos para atender as súas aficións caninas. Esas son cuestións únicas que pasan neste Concello. En ningún outro Concello se le ocurre a ninguén suspender un pleno para ir a... Por favor, Xosé. Eso sobre cousas únicas que pasan. Está introducindo a súa sobre as sendas, cando se estaba facendo a senda da reta de Tallós, decía algún que pa qué, que hasta era un perigo. Logo resulta que pasan toda a xente ven andando por aí. Pero, claro, volvemos ao tema de prioridades. Vostedes querían a senda de mobilidade polas Brañas, e aí a teñen. Aí está. O proxecto da senda de Tallós a Iglesia, pero ese non era un proxecto xa da anterior legislatura. Non foi anunciado xa que a Diputación estaba traballando nese proxecto. Cando vostedes estaban. Xa vamos para 6 anos con ese proxecto. E onde está? E agora lle piden vostedes á Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia responde cando hai un compromiso. Ora, se vostede quere sendas de mobilidade pola estrada C305 e se vai hormigonar pistas de monte, pois mira, vai ser que non. Entón, vostede que non lle importa. Se vostede quere que o señor alcalde vaya en coche ao Santeguiño, pois entón non quere unha senda de mobilidade. Se vostede quere unha senda na pista das Brañas pola que agora non poden circular nin bicicletas, nin peatóns, nin coches, pois iso é o que ten. Esa senda de mobilidade. Pero vostede apoiou 130.000 euros que están aí. E agora temos unha senda pintada, que non sirve nin para unha cousa nin para outra. Pero ese é vostede. Esas son as súas prioridades. E vostede o que pasa é que non se pode queixar do que fai o goberno cando vostede ten na súa man cambiar este goberno. Pero vostede non quere. Se vostede non quere, e vostede o que quere vir aquí decir que quere cambiar e despois non cambia... Manteñamos o orden. Está vostede rematando o seu tempo. Quedounos claro. Portavoz do Partido Popular. Bueno, primeiro, no corpo da moción venden. A unidade veciñal na pasada legislatura fixo. Esta legislatura a unidade veciñal propón, venden. Logo se lle contesta o do PSOE que foi gracias a eles. Bueno, aquí todos veñen a vender. O outro partido da oposición di que el tamén fixo. Bueno, vamos a vender todos. Eu pregunto, cando vostedes estuveron 4 anos no goberno, que xestións fixeron para acadar e pedir estas beiraturas? Pregunto, despois no último turno, se quere, respóstame. Porque claro, non acadaron desta vez acordo de goberno, entón, bueno, vamos a vir a fastidiar aos que están, decimos que nos vendimos, fixemos e demais, e vamos a pedir que fagan isto. Só lle falta darlles o número de teléfono con que teñen que falar para que o fagan, porque está facendo o seu traballo. Se non acadaron acordo de goberno, vostede, que fixo nos 4 anos que estivo, que fixo con respecto a estas beirarrúas? Que fixo? Pideunas, tuvo algunha reunión, solicitou algo, porque supoño que sabería que eran necesarias. Supoñemos, Mire, nós pensamos que o Concello ten que facer o seu traballo, o equipo de goberno ten que facer o seu traballo, e non lle vamos a poñer nós o pé
e darlle as ideas. E de paso, xa lle damos o número de teléfono para que pida a reunión, a ver se non tardan un ano e pico, como di o señor alcalde, en darlle unha reunión co conselleiro. Bueno, non dixo nin co conselleiro, que era unha reunión con educación e non é capaz de conseguir que lle den unha reunión en un ano e pico. Un alcalde. Dios mío, apaga e vámonos, de verdad, non temos nada máis que decir. Suficiente me parece. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí. Nós estamos de acordo en crear e facer o que xa todo o mundo ve, que eu creo que non fai falta que se poña un letreiro senda, porque todo o mundo anda polos carreiros, anda polos camiños de pé, de carro, as pistas da parcelaria, que agora son xa pistas do colesterol, non? Como vulgarmente se chama. Eu creo que o que realmente fai falta, unha vez que teñamos as sendas e que funcione, que haxa xente para elas, que haxa xente para poboar Dodro, que lle fai falta tamén é que haxa unha limpeza. Eu témome que unha vez que consigamos, porque estou seguro que conseguíronse, fora cal fora o mandato, conseguíronse avances en ese sentido, agora temos máis pistas da parcelaria, estou pensando nas do Monte recén entregadas, desde logo é unha carga para o Concello, pero desde logo que sí que estamos de acordo en que fan falta sendas pionís, e tamén, digamos que rogamos que se poidan manter, o gallá que as poidamos manter todas elas. Moitas gracias. Un turno máis, portavoz de Unidade Vecinal, un turno final. Sí, para responderlle aquí, sobre todo a portavoz do Partido Popular, que fixemos cando estuvamos no goberno, basicamente, é porque presentamos esta moción. Non presentamos a moción para fastidiar ao goberno. De feito, parece ser que van votar a favor, o sea, por fastidiar non. É que fixemos cando estuvemos no goberno. Cando estuvemos no goberno, nós tiñamos a área de educación, que, por exemplo, conseguimos a renovación do CPI, en patrimonio e cultura, foron as nosas áreas que basicamente foi un traballo que consideramos que estuvo ben feito, e todo o que fixemos foi instar ao concelleiro de obras a que se fixera, basicamente. Nós non tiñamos poder de facer obras, non estábamos na concellería de obras, nós, basicamente, simplemente eso. Bueno, eu quería facer antes de pasar á votación, unha frase nada máis, decirlle ao portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro, cando preguntaba polo estado das obras de ampliación da senda, como moi ben din aquí o portavoz de Unidade Vecinal da Diputación, non? Pois decirlle ao portavoz de Xente de Dodro que vostede foi diputado provincial, pude enterarse ali os últimos 2 anos, vostede estuvo ali e non preguntou máis que polos cans do alcalde, en máis menos 4 chorradas, e ainda está hoxe sin enterarse de como vai o traballo da ampliación da senda da ADP 3302. Pois, home, estaba vostede no sitio adecuado a preguntar, estuvo ali 2 anos, non sei como nos enterou. Foi unha pena. E agora vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada a moción. As seguintes mocións son das deste pleno, e unha é a moción presentada polo Partido Socialista de Galicia sobre o canon que os concellos pagan a Sogama. Que se ve montado, non? Bueno, sí. Bueno, teño un montón deles. Bueno, como teño dereito despois ao turno de réplica, vou dividir a miña intervención en 2 partes. No mes de xuño, o Goberno da Xunta fixo público a intención da entidade Sogama de suprimir a bonificación do 15% aos concellos pola xestión do lixo e, ademais, incrementar o canon para o 2025. Unha subvención que aprobaron no ano 2019 como incentivo para que os concellos levaran a cabo melloras políticas de xestión dos seus residuos. Por iso, aplicaban ese 10% aos concellos que reduciran o volumen do lixo. Unha medida que debeu ser un espellismo ou unha fiebre de ambientalismo puntual, porque xa no orzamento de 2023 se intentaron eliminalas non sin polémica. Primeiro, escapouselle á conselleira nunha comparecencia no pleno do Parlamento que días despois, tras a presión dos concellos, tivo que ser desautorizada por Rueda, que dixo ao contrario, e o presidente de Sogama mandaron unha carta aos concellos cunha nova suba do 15%.
o grupo parlamentario do PPDG a última hora tivo que presentar unha emenda con esa nova bonificación. Todo un espectáculo para rectificar unha decisión por mor da resposta que tiveron dos concellos. A pesar da oposición da FEGAN e do Partido Socialista, suprimiron no mes de xullo de 2024 esta bonificación, retirando incomprensiblemente un incentivo para que os concellos se conciencien na reducción do lixo e no reciclaxe. Coa situación que temos en Galicia non se concibe. Estamos moi lonxe de cumprir os obxectivos que marca a normativa europea, estatal e incluso a recente Lei de Residuos de Galicia. Xa non chegamos aos prazos de implantación do contenedor marrón e a única medida que implantara a Xunta como incentivo para a reciclaxe a suprimen. A suprimen e castigan os concellos que durante estes anos si fixeron os deberes e cumpriron os compromisos medioambientais. De verdade que non se entende. Impuñendo un canon único e incrementado por todos os concellos sin ter en conta e sin diferenciar os que están a cumprir e a avanzar cara a unha xestión máis sostible e os que non. Un canon, ademais, agravado de 66 euros tonelada e 78 tonelada, alegando motivos que non son certos, que son mentiras ou verdades a medias. Unha nova cantidade que afoga os concellos, fixada en 66 euros por tonelada. Esta cantidade de 66 euros calculouse facendo unha media cos 68,05 euros de xaneiro a xuño e os 88,05 euros estimados para a segunda metade do ano. A media serían 78 euros, pero xa lle restan os 12 euros procedentes do Fondo de Cooperación Local. Neste momento, o Goberno galego está a aplicar esta suba a pesar do malestar existente nos concellos e anuncia novamente que no ano 2025 incrementará a cota que pasará dos 66 euros actuais a 108, o que vai ocasionar un gran impacto nas arcas municipais e, en consecuencia, tamén nos recibos da veciñanza. Porque non é certo que a empresa Sogama teña pérdidas inasumibles derivadas dos sobrecostos impostos polo Goberno de España como pretenden vostedes facer ver. A realidade dos datos publicados pola Xunta, datos oficiais da web de Sogama, que presumo como certos, di outra cousa. Di que os ingresos que Sogama vai ter no 2024 pola venda de enerxía vai subir un 81,31%. O sobrecusto que supón o pago do novo imposto estatal, Sogama prevé seguir obtendo beneficios anuais por valor de 300.000 euros a ano, inferior aos que viñan obtendo, pero estamos a falar dunha entidade semipública, presumiblemente sen ánimo de lucro. O imposto que vostedes teñen que pagar non é un tipo impositivo creado polo malvado Pedro Sánchez para perjudicar a Galicia, como pretenden vender, senón que é un imposto derivado dunha directiva europea do ano 2018. As fórmulas que grava son a incineración e o depósito en vertedoiro, as últimas opcións na xerarquía da xestión de residuos e casualmente son a forma que usa Sogama de forma prioritaria. Do 2022, os últimos publicados, había 67,47% de incineración, o 21% de vertedoiro e o 18% de reciclaxe. Por lo tanto, aínda que a Consellería de Medio Ambiente, a señora Vázquez, insista en numerosas ocasións que Sogama é premiada e reconhecida en Europa pola súa forma de xestión, a realidade é que Europa grava cun imposto esa forma de xestión. Europa prioriza a reducción e a reciclaxe, e o que non se está a realizar aquí en Galicia. Reciclamos o 18%. Isto é, que realmente fai que Sogama teña que pagar un alto custo polo importe que ten unha forma de xestionar que está obsoleta. Logo deixo para outro. Un turno ao resto dos portavoces, portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Bueno, eu de todo o canto dixo estou de acordo no do malvado señor Sánchez. No resto, a verdade é que é moi longo. Dixille aos outros partidos a súa justificación. Gracias pola brevedade. Portavoz do Partido Popular. Sí, compre lembrar que a Xunta opuxo sempre a creación do novo imposto do vertido. Non me vou estender moito porque nós temos unha moción parecida, non igual, pero sí sobre este tema. O BNG tamén ten unha moción sobre este tema, entón vamos a cortar, eu creo que ao final do pleno queda bastante claro o tema. Entendemos que se corre o risco de provocar todo o contrario, que o Goberno Central non sube os impostos non só neste tema, sino en todo o demais. Se presentaron alegacións ao texto normativo que se remitiu ao Goberno Central varias consultas solicitando aclaracións sobre especie de imposto sin recibir ninguna resposta, isto por parte da Xunta de Galicia. En este sentido, o Goberno Central alterou as reglas do xogo encarecendo a xestión. De feito, o modelo
e inviste na tecnoloxía máis avanzada, vese penalizado frente a plantas menos eficientes e respetuosas nas que se valoriza todo o material recibido. De feito, sorprende a urxencia que tivo o Goberno Central a hora de aprobar un imposto sobre o vertido e valorización que establece as directivas europeas, pero que ata o momento non se puso en marcha en 18 dos 27 países que forman a Unión Europea, entre eles algúns moi comprometidos co medio ambiente como son Alemania, Finlandia ou Suecia. Esta realidade ven a demostrar unha vez máis o afán recaudatorio do señor Sánchez e do Goberno de España. Si o Goberno Central rectifica e dá marcha atrás nas medidas económicas adoptadas, Sogama, de forma inmediata, anula a súa proposta de actualización do canon para o 2025. E, ademais, queremos decir que xa fixemos público nas nosas redes sociais que onte o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, anunciou que non van a permitir que se paguen os veciños que paguen as inxustas medidas do señor Pedro Sánchez. Se o Goberno Central non dá marcha atrás con este tema, a Xunta de Galicia farase cargo do 60% deste aumento, que máis ou menos veñen a supoñer 40 euros no recibo do lixo a cada veciño. Así que o 60%, según anunciou onte o presidente da Xunta, vais a facer cargo a Xunta de Galicia del. Por suposto, imos a votar en contra e vostedes deberían de pedirlle ao seu presidente que recule e que de marcha atrás. Nada máis. Portavoz de Unidade Veciñal. Bueno, nós imos a votar a favor. Tamén só decirlle ao Partido Popular que parece que ten o mesmo problema co Goberno de Dodro, porque parece que se non tuveron resposta do Goberno Central, debeu ser tamén que non souberon chamar á porta adecuada. Entonces, pois, pudo ser tamén por eso. E nada, imos votar a favor. Portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Tempo haberá despois para o resto de mocións, para despois clarear realmente cal é o que está encima da mesa. Nós imos a votar a favor da moción. Pois, última... Sí. Bueno, preguntámonos que vai facer a Xunta co diñeiro recaudado, por que non se destina a compensar os sobrecustos de Sogama e así non estafar aos concellos. Recordamos que Sogama é unha sociedade mixta, a Xunta 51% e Naturguío 49%. Afirmar que a única perxudicada das accionistas de Sogama é Naturgy e non a Xunta, que as pérdidas recuperas ca recaudación do imposto. A Xunta, consecuentemente, a Xunta prioriza o enriquecimento dunha empresa privada como Naturgy frente ao empobrecemento dos concellos. Os sobrecostos que nos pode deixar o transporte do lixo á planta a Cerceda evitaríase con plantas de proximidade, no que se aforrarían os custos de transportes e a continuación que isto supón. Pretenden utilizar o Fondo de Cooperación Local para compensar esta suba, prexudicando doblemente aos concellos, xa que, ademais de verse prexudicados pola suma do canon, ven como un diñeiro cuyo fin é poder facer investimentos nos seus territorios vai ser utilizado para compensar esta suba. No canto de aprobar incentivos e axudas económicas aos concellos para a implantación do contedor marrón ou formas análogas de xestión dos residuos orgánicos, o Goberno da Xunta castiga aos concellos que levan desde o ano 2019 facendo ese esforzo para cumprir as exigencias da Unión Europea. Polo tanto, desde o Grupo Socialista pedimoslle que rectifiquen esta decisión e comecen a tomarse a política de xestión de residuos en serio, porque vamos tarde e non imos cumprir os obxectivos que marca Europa e que nos vai costar sancións millonarias a esas e pagaremos tamén aos galegos. Consecuentemente, nós, lógicamente, votaremos a favor. Vamos a pasar á votación da moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? A moción queda aprobada. A seguinte moción é unha moción do BNG por o tema do transporte público, non? Bueno, o portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Sí. Moi curta, paso a lela. Moción para a mellora do sistema de transporte público por estrada. Desde sempre o BNG de Dodro presenta iniciativas para a mellora dos servizos públicos. Así tiveron boas acollidas e foron aprobadas aquelas propostas que se refiren, como neste caso, ao transporte público. O transporte colectivo de carácter público é fundamental para vertebrar o noso país.
cumprindo tamén un labor social á hora de democratizar o acceso á mobilidade e garantir que áreas afastadas estean máis unidas. A última moción do BNG referida ao mal servizo do transporte público para o noso Concello foi en febreiro do 2023 e o Pleno, por unanimidade das presentes, aprobouna. Pese a aquela aprobación en Dodro, seguen sen estar cubertas as franxas horarias necesitadas, sobre todo para conectarse coa capital do Sar e con Compostela. De aí as protestas de usuarias que vense obrigadas ao uso privado de vehículos por estrada para acceder a centros de saúde e centros de ensino, sendo a mocidade quen máis se resinte ou as persoas que van e veñen do traballo. Ante o incumprimento da Xunta de Galiza das melloras acordadas unanimemente polo plenario de Dodro, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo Pleno deste Concello esta moción propón a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar ao Goberno galego a crear liñas regulares que pasen por Dodro, Lestrobe, Padrón sobre as 8 horas e outra liña Padrón, Lestrobe, Dodro sobre as 14:30. Bonificación, segundo punto, para a mocidade ligadas ao carné xove para as persoas que excedan a idade máxima da tarxeta Xente Nove, gratuidade no transporte público para estudantes. E, último punto, terceiro, unificar tarifas no Concello para evitar discriminacións. Moitas gracias. Un turno aos portavoces. Portavoz do Partido Socialista. Sí, me parece que basicamente estamos de acordo e bueno, no de crear liñas regulares que pasen por Dodro. En canto ás bonificacións, igual, ligado ao carnet xoven, como distí, e pedimos a gratuidade no transporte público para estudiantes. Non é só a matrícula universitaria, hai moitos máis gastos para as familias, como ao longo do ano consideramos que é maior que o importe da matrícula. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Se me permite, simplemente para aclarar, o de unificar tarifas no Concello, a que se refire? Que non acabo unificar tarifas no Concello para evitar discriminacións, para que despois, isto non é un diálogo, despois explica yo. Despois explica yo no seu turno. Remate vostede, por favor, a súa intervención. Pero que senón non podo argumentar. Pois terá que todos, creo que todos entendemos, non sei, se vostede non entendeu, dai unha volta. Bueno, vamos a ver. Sin darlle unha volta. Mire, isto de que pase ás 8, por que ten que ser alrededor das 8? Porque, claro, se un vai para Santiago e ten que entrar a traballar ás 8, a que ten que pasar por 2. Por que pasa 8? Porque pasa colles o autobús ás 8, se tens que entrar na Xunta de Galicia, xa non entras. Se tens que ir a unha cita médica, tens que ir ao médico. Poma a partir das 10 da mañán, porque vou no autobús de liña. Isto dos autobuses de coller o autobús para ir ao Instituto de Padrón, non sei se vai por aí tamén. Isto como é? Colles o autobús en Lestrobe e baixas na estación de autobuses de Padrón e despois vas andando para o colexio? Ou como isto? Ou faz ahora unha parada que ahora non hai, antes había, a parada na Paredilla, onde subíamos todos, porque fai pouco os autobuses do Instituto resulta que tiña que deixar os rapaces do outro lado do río e iso provocou as queixas da dirección dos colexios, porque non era normal que ti deixes a un rapaz, a un menor de edad, nun tramo que ti non estás controlado nin vixiado. Pois que non sei, o tema do carné xove, a xente xove, que creo que ahora prácticamente é gratuita. Vamos, non solamente no autobús, no tren tamén. Está por ver, hai unha subvención que ten que dar o malvado señor Sánchez que non dá dado. Están esperando os rapaces por el. Pero isto do horario, de establecer horarios, eu creo que é unha cousa moi complicada, porque cada un ten o seu horario, non sei por que sobre as 8. Non sei a que hora entran a traballar por aí adiante, pero ás 8 da mañá xa hai que estar en moitos sitios traballando. E sobre as 2:30, pois non sei en que sentido, para arriba, para baixo, a que hora vas comer ás 4 ou 5 da tarde, pois non sei, terá que poñer máis horarios, estos dos horarios, pois non sei, ao mellor igual tens que poñer un autobús aquí para o gusto de cada quen, pois non acabo de entender, se unificar as tarifas e polas paradas, pois, bueno, tampouco vexo eu que isto sea unha cousa, isto é habitual en todos os concellos con a distancia, tampouco, bueno, non creo que este sexa realmente o problema, nin o problema máis acuciante no noso concello, o sea, sí, sabemos que hai persoas que usan autobús, pero hai que decir que tamén son moi poucas as persoas que usan autobús e, bueno, non creo que esta proposta veña a resolver ningún tipo de problema.
Portavoz do Partido Popular. Sí. Bueno, o portavoz do BNG, aínda que non viñese ao pleno de xullo, sí que tiña documentación e sabía que había unha moción moi parecida e que quedou sin debatir e que se iba a debatir agora. É un pouco repetir, salvo o segundo punto e o terceiro que vamos a entrar agora. No primeiro punto non sabemos por que establece horarios. A verdade é que o normal é que sea solicitar adecuar os horarios ás necesidades da veciñanza. Isto de poñer unha ás 8 porque a vostede lle vai ben, home, igual a min non me vai ben a esa hora, que quere que lle diga? No punto 2, bonificacións, vou a lelo detenidamente, vou a contestar a cada frase que fai porque eu creo que está un pouco despistado neste tema. Di vostede bonificacións para a mocidade ligadas ao carné xove. É que, mire, o carné xove xa é precisamente para que a mocidade teña bonificacións. Para que as persoas que excedan da edade máxima da tarxeta Xente Nova e gratuidade no transporte público para estudantes. Vamos a ver, mire, a tarxeta do carné xoven e a tarxeta de Xente Nova é para mozos e mozas ata 30 anos. E vostede pide, ademais, gratuidade para o transporte público para estudantes. Home, algún estudante maior de 30 anos eu non lle digo que non o haxa, que seguramente o hai, pero que realmente eu non sei o que pide aquí, porque actualmente o transporte en autobús é gratuito para os mozos hasta os 30 anos, os que teñen carné xoven e os que teñen a tarxeta Xente Nova. Salvo que vostede queira que ahora os que temos 59 anos pois tamén seamos xovens. Home, eu síntome xoven. Pero, bueno, creo que non encaixa aquí. Eu creo que se quedou un pouco despistado con este tema. E no punto 3, o de unificar as tarifas no Concello para evitar discriminacións, efectivamente é unha reivindicación dende fai anos, eu creo que de todos os gobernos que houbo en Dodro. Eu voulle a repetir o mesmo. Vostede formou parte do equipo de goberno hasta o ano pasado. Supoño que faría xestións en este tema, non acadaron nada. Nós imos a apoialo unha vez máis, que por pedir que non sexa, e a ver se dunha vez se consigue que unifiquen as tarifas dunha vez. Imos a apoiar a moción, desde logo. Portavoz de Unidade Veciñal, Sí, bueno, que por mocións que non sea, evidentemente. Esta xa é a cuarta, me parece. Se non conto mal, xa é a cuarta moción que traemos aquí en menos de un ano. O sea, que é a última, bueno, xa non é a última, xa é a antepenúltima. Foi a de Unidade Veciñal en novembro do ano 23. Eu creo que é o momento de pasar a acción, que non, se con 4 mocións non o fan caso, eu propoño, doulle unha idea ao Goberno, a Unidade Veciñal colaborará con eles, de contratar un autobús, enchelo de xente, da xente que queira ir, e presentarnos na porta do responsable co alcalde ali a ver se nos reciben. Basicamente, se as mocións non funcionan, non nos fan caso, o alcalde non lle coñen o teléfono, pois haberá que ir ali, imos todos, a ver se así, chamándolle á porta entre todos, nos atenden. É unha idea que lle dou ao grupo de goberno. Imos votar a favor. Gracias. Un turno ao Bloque Nacionalista Galego. Sí, imos ver. Primeiro anunciar ou dar as grazas polo anuncio que fan algúns portavoces de aprobar a moción, que efectivamente o BNG vai na volver a traer aquí as veces que faga falta, iso por un lado. Outra, non se trata de cambiar ningunha liña, trátase de reforzar as que hai, porque hai liñas anteriores ás 8 da mañán, hai xente que madruga, efectivamente, hai xente que madruga, pero hai xente que non sabe o que madrugar, polo que se acaba de escoitar aquí por parte de algún portavoz. Tampouco algún portavoz sabe o que son os prezos do Concello, non sabe o que é un transporte público. É ben que, inda que non o utilice, ou que utilice, tamén que pregunte, que se interese. E, desde logo, sí que pasamos á acción, porque nós, o BNG, anunciamos desde aquí que apoiamos a recollida de sinaturas que se está levando a cabo para reforzar unha e outra vez as mocións, a ver se así a Dirección Xeral de Transportes fai caso, porque é realmente ela a que ten a última palabra. Porque non é solamente ir ao Instituto de Padrón,
non é simplemente ir ao Macías ou ao Camilo José Cela, é tamén poder chegar a tempo ao mellor para coller o tren ou para coller outro tipo de combinacións. Non é solamente unha cousa que vaya única exclusivamente para Dodro, beneficia a moita máis xente. E, ademais, hai que recordar que na Costa da Morte xa conseguiron isto. Deu a pleno, houbo recollida de asinaturas, seguramente, non o sei, non o podo confirmar agora mesmo, pero conseguiron que ese transporte que demandaba, sobre todo, a xente xoven, fora adiante agora mesmo, teñen ese transporte que a xente reclamou. Por lo tanto, unha vez máis, agradecer o apoio a aqueles portavoces que están coa veciñanza de Dodro que o necesita e recordarlles que están abertas aí as asinaturas que ten a xente para ir aldea por aldea para que apoien, como a nós desde aquí, desde o Pleno, esta reivindicación. Moi ben, vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción. Votos en contra. Abstención ninguna. Queda aprobada a moción. Seguinte moción do Partido Popular de Dodro sobre o tema de Sogama. Bueno, repetimos tema, así que vou ler a moción e pouco máis. Bueno, algunha cousiña direi, porque senón... A mediados deste ano, a Sociedade Galega de Medio Ambiente Sogama procedeu a actualizar o canon de 2024 tras as medidas aplicadas polo Estado no marco da Lei 2/2022 de 8 de abril de residuos e solos contaminados para unha economía circular, como, por exemplo, os impostos ao vertido e á incineración. Uns tributos que representaron o pasado ano unha cuantía de 9,1 millóns de euros que a empresa pública soportou cos seus propios recursos, apoiando aos concellos para non gravar as arcas municipales. Ademais, a través dunha orde ministerial publicada a mediados de 2023, o Goberno Central suprimeu a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, comprometida ata o ano 2026, momento no que finalizaría a súa vida útil e disminueu a retribución á explotación da planta de coxeración, ademais de recuperar o imposto eléctrico do 7%. Durante o período de exposición da Lei Estatal de Residuos de 2022, a Xunta de Galicia presentou alegacións á implementación dos novos impostos, ao tempo que pediu a FEGAN que a secundara, facendo oídos sordos á solicitude trasladada ao Goberno Autonómico. Se ben o Estado e o propio Partido Socialista escudanse no argumento de que a aplicación dos impostos ao vertido e a incineración obedece á transposición dunha directiva europea, o certo é que na actualidade a práctica totalidade dos países europeos non instauraron este tributo. De cara ao 2025, procedeuse ao anuncio de que Sogama prevé establecer unha nova actualización do canon, dada a intención do Estado de dar continuidade a estas medidas. Isto suporía que, dunha media de 66 euros tonelada que os concellos aboan este ano, gracias á aportación da Xunta a través do Fondo de Cooperación Local adicional de 12 euros tonelada, o canon do próximo exercicio ascendería a 108 euros. Por todo isto, o Grupo Municipal do Partido Popular de Dodro presenta as seguintes propostas. Primeiro, exixir ao Goberno Central que dea marcha atrás e suprima todos os impostos que gravan a actividade de tratamento de residuos. Segundo, exixir ao Goberno Central que recupere a retribución ao investimento da planta termoeléctrica de Sogama, ao que tiña dereito ata o final da súa vida útil no 2026. E terceiro, unha vez que o Goberno Central atenda estas peticións, exixir a Sogama que se comprometa a non aplicar a suba prevista para o ano 2025. Moitas gracias, portavoz do Partido Socialista. Sí, bueno, reiterarme no da moción presentada polo noso grupo municipal. E aquí o que se ve é o malvado, entre comillas, Sánchez de todo aquel, pero en cambio o Santiño, que seguramente irá ao CEO de Rueda, aí non, el todo fai ben. E, lóxicamente, nós, o Grupo Socialista, vai votar non. Portavoz da Agrupación Política Xente de Dodro. Bueno, a verdade é que o señor Feijóo, Santiño, mellor isto non é, hai que dicilo, pero o malvado, o señor Sánchez, é moi malvado, é moi malvado. E nós imos apoiar esta moción porque o señor Sánchez pois non merece estar aí. A verdade é que o que está facendo vai en contra dos intereses deste país e despois das palabras que dixo outro día, pois mira, que non merece estar ningún minuto máis como presidente do Goberno.
Portavoz de Unidade Veciñal, estuve así asumindo o conto. Bueno, sí, non sei, Pedro Sánchez estaba, eu, pues, Tamén de que estaba país estaba en contra, simplemente. Bueno, nada, nós esta moción non a imos a apoiar, porque, claro, aquí todo o que pasa en Galicia, todo o malo que pasa é da Xunta e do Goberno Central, basicamente. A sanidade tamén é do Goberno Central. Todo o que pasa aquí que o PP non é capaz de resolver é do Goberno Central. Entonces, basicamente, nós non imos apoiar para acabar rápido. Nada. Nós non vamos a apoiar un modelo de Sogama que está realmente obsoleto, totalmente antiecolóxico, tendo en conta, ademais, a Axenda para o Desenvolvemento Sostible do ano 2030, que está facendo ou mirando para buscar outro tipo de solucións, e temos que a de Sogama fai augas por todos os lados. Non hai visos de que a Xunta queira facer algo en ese sentido, somente botar balóns fora. Por lo tanto, a mí pareceme totalmente, non sei como describir a moción, porque a xente vai a ter que pagar máis. Esa é a realidade. E vai a ter que pagar máis se isto vai adiante, non porque veñan cartos daqui ou de lá, vai a ter que pagar máis por un modelo, repito, obsoleto, de incineración, co cambalache entre Xunta e a empresa que ten enerxía eléctrica a través de Sogama, vai a ter que pagar máis cada un dos veciños, e vamos a ver como non se cambia ese modelo. E eu recordo agora mesmo que non hai moito o Concello de Dodro apostou por un humilde, diría eu, cambio nos residuos, que é a compostaxe. Bueno, pois esa é unha das cousas mínimas que pode facer un concello como o de Dodro, pero hai outras opcións que sí están aí, que sí se recomendan desde ONU, como a axenda que acabo de citar, e, polo tanto, non podemos estar de acordo con este modelo totalmente antiecolóxico e que vai en contra dos intereses económicos da veciñanza. Gracias. Portavoz do Partido Popular. Sí, un peche un pouco para respostar. Unidade Veciñal di que a culpa é da Xunta, pero eu pregúntolle, a vostede os impostos que nos pon o señor Sánchez está de acordo con eles, entendo, non? Según as súas declaracións. Os impostos que marca o señor Sánchez con ese afán recaudatorio, vostede está totalmente de acordo. Está en contra da Xunta de que pague parte para que os veciños non lle supoña tanto costo, pero de que poñan impostos está de acordo. Ben, xa sabemos que se volven a gobernar o que van a facer é poñer impostos como fan dende Madrid. E o BNG din que non, acaba de dicir, non vemos visos de que a Xunta queira facer algo. Bueno, logo parecelle pouco que a Xunta vai a costear o 60% desa súa. Eso é non ver visos de que a Xunta vai a facer algo, pois non sei que pretende vostede. Igual vostede quere pagar o 100%, o BNG, si quere, nós estamos encantados. Solo ten que falar co seu socio de goberno en Madrid, a quen vostedes lles deron os seus apoios a cambio de nada, e non temos ningún problema. Volvemos a repetir que é unha imposición do goberno central do afán recaudatorio do señor Pedro Sánchez, que ademais perxudica non só a Sogama, a quen máis perxudica é aos concellos e a veciñanza. Se o goberno central ratifica, Sogama vai anular a proposta da suba. Señores, hai que ser coherentes. Non ten máis historia. Vostedes que queren que os veciños paguen máis, voten en contra da moción. Nada máis. Moitas gracias. Vamos a pasar á votación xa directamente, porque non merece moita discusión. Votos a favor desta moción? Sí. Votos, perdón, tomaches nota. Sí. Votos en contra? Abstencións? Pasamos á seguinte moción, que é a número 17, que é a moción do BNG tamén sobre o tema do canon de Sogama. Estamos feitos uns expertos en Sogama. Portavoz. Fixen un pequeno resumo, era máis longa debido a que tratamos case todos
grupos o mesmo tema. O imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros e a incineración e coincineración de residuos articúlase como un tributo de carácter indirecto estando vixente en varias comunidades autónomas desde hai anos. A cesión da recadación deste imposto pode permitir ás comunidades autónomas no exercicio da súa autonomía financiera incrementar o financiamento destinado á medida de mellora da xestión de residuos que reforcen as opcións prioritarias fronte ás medidas sostibles. A través da Lei 36/2022 de 27 de decembro pola que se modifica a Lei do réxime de cesión de tributos do Estado a Galiza, materializouse a cesión do referido imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos. Como consecuencia, na Galiza tense previsto ingresar en 2024 a cantidade de 12.159.039 euros. A Comunidade Autónoma de Galiza detraeu desta participación dos concellos galegos, entre outros, 12,1 millóns de euros para a creación do Fondo Ambiental, que supostamente é a achega que realiza a Xunta de Galiza para minorar o canon por incineración e vertedoiro. Mais a realidade é que esta achega é realizada polos propios concellos ao ser detraída do seu sistema de financiamento. Este ano produciuse unha situación excepcional derivada de que a Consellería de Medio Ambiente non determinou nos orzamentos 2024 o prezo por tonelada a aboar polas cantidades locais e non publicou a resolución anual pola que se aproba a proposta de revisión do canon unitario que percibirá Sogama pola xestión de residuos domésticos ou urbanos no ano 2024. Agora, a estas alturas do ano 2024, Sogama propón fixar un canon medio de 78 euros por tonelada, 68,05 euros de xaneiro a xuño e 88,05 euros de xullo a decembro. Sogama, a través dun escrito remitido a FEGAN e nunha información elevada a todos os concellos, anunciou que a Xunta de Galiza chegará a 9 millóns de euros a través do Fondo de Cooperación Local Adicional, co fin de minimizar o impacto da medida sobre as entidades locais, polo que o canon final sería de 66 euro tonelada de media anual. A FEGAN, como entidade asociativa máis representativa das entidades locais, formulou alegacións manifestando a súa oposición á suba do canon. Resulta paradoxal que, sendo o goberno do PP no seu día o que preveu coa creación de Sogama unha xerarquización nas opcións de tratamento dos residuos, que preferiu optar pola incineración con recuperación de enerxía e non incluindo o tratamento da compostaxe, considerada alternativa pese á oposición de moitos, sexa agora o que se beneficie dos ingresos do imposto que penaliza esta opción. O modelo Sogama foi e é obsoleto, centralizado e antiecolóxico, como demostra o feito de que Galiza se sitúe á cola da reciclaxe. Aí lonxe aínda dos criterios que marca Europa, pois a porcentaxe de reciclaxe en Sogama no 2020 foi do 21%, cando a Unión Europea marcaba case o 50%. Somos a segunda peor comunidade do Estado en cifras de reciclaxe, xa que o propio plan da Xunta prorrogado até 2022 establecía a necesidade de tratar mediante compostaxe 245.000 toneladas, cando a cifra oficial de 2022 apunta a que só se chegou ás 3.000. Para evitar esta perniciosa consecuencia para o Concello, o Grupo Municipal do Bénega de Dodo propón ao resto da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, instar a Xunta de Galiza a o reparto entre todos os concellos galegos dos 12.100.000 euros do fondo adicional utilizando como criterio do reparto o do número de toneladas depositada por cada concello, pois trátase de diñeiro que pertence ás cantidades locais ao ser detraídas do FCL. Segundo, a achega total da cantidade recadada en concepto de imposto sobre o depósito de residuos en vertedoiros, a incineración e a coincineración de residuos pola que se orzamentaron inicialmente 12.150.039 euros para implementar bonificacións ao canon dos concellos e así, deste xeito, cumprir os obxectivos marcados coa creación deste tributo. E, último, a creación dunha comisión de traballo entre Sogama, as Consellerías de Medio Ambiente, Facenda e a FEGAM para determinar as condicións do canon para o ano 2025, antes da aprobación do proxecto de orzamentos da Comunidade Autónoma para este ano.
e debater sobre o cambio de modelo de xestión de residuos en Galiza, incluindo o debate sobre a fórmula que permita a cada concello, con independencia da súa dimensión, acceder á reducción do canon, aínda que non incorpore o quinto con lector, e valorando para a aplicación desa reducción o compromiso de cada concello na aplicación da compostaxe individual ou comunitaria, ou financiando modelos de xestión alternativos nos que se debe primar o tratamento de proximidade dos bioresiduos con sistemas de compostaxe domiciliaria e comunitaria. Un turno aos portavoces, portavoz do Partido Socialista de Galicia. Nada, basicamente como a presentada polo Grupo Socialista, e vamos a apoiar esta moción tamén. Portavoz do Grupo Municipal Xente de Dodro. Eu volvo a decir que isto é culpa do malvado señor Sánchez e que isto se arregla votando rapidamente. Eu creo que a moción que tiñamos que aquí coller o autobús, ir a Madrid, ca pancarta, e dicir, fora Sánchez unha vez. E creo que presionando deste xeito acabábanse os problemas deste país. Nada máis. Portavoz do Partido Popular. Sí, creo que a nosa postura está claramente definida xa ca nosa moción, así que imos a votar en contra. Portavoz de Unidade Veciñal. Tiolo Paje. A última sobre Sogama, creo, non hai máis, non? Bueno, pois imos a votar a favor desta moción, estamos totalmente a favor, nada máis que decir. Bueno, pois un... Sí, brevemente decir que aquela persoa do pleno que vai a votar en contra desto vai a votar que a xente pague máis, porque o que está claro é que non hai maneira de que a Xunta cambie. A Xunta non é cambiar de que si veñen cartos, non. Estamos falando dun modelo de xestión de residuos que non quere, claro, está participada a Sogama por a Xunta e a saber quen hai tamén aí detrás, e claro, evidentemente fixeron mal as contas, saíronlle mal, e agora alguén ten que pagar, entón velaí o problema. Esa é a realidade. Hai que pagar máis, é o que di a Xunta, porque non se pode agora mesmo cambiar, porque non se pode, non queren cambiar desde a Xunta o modelo de tratamento de residuos, que sí, o fixo humildemente, como dixen antes, o goberno de Dodro no anterior mandato. Vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción do BNG. Votos en contra. Abstencións ningunha. Queda aprobada a moción. Pasamos ahora na convocatoria, na orden da sesión do día. Falta o punto C2, que serían as mocións urxentes, pero non hai ningunha. Pasamos ao punto 18, rogos e preguntas. Hai do pleno de xullo varias preguntas. Empezamos por a pregunta do Partido Popular. Perdón, sí, discúlpame, si xa tiña tantas ganas. Rogos, hai algún? Rogos escritos non hai ningún. Rogos orales, portavoz do Grupo Municipal Xente de Dodro. Non, eu co do autobús para Madrid xa me quedei. Portavoz do Partido Popular, algún rogo oral? Non temos rogos orales. Portavoz do Unidade Veciñal, algún rogo oral? Sí, nós temos un rogo que nos solicitaron os veciños de Teaio, a instalación de reductores de velocidade na pista de entrada a Teaio desde a Cruz do Abelán, despois de xa instalados por algúns vehículos, unha vez pasados estes, aumentan a velocidade de xeito temerario co perigo que isto supón para os veciños. Gracias. Teño outro máis, se pode ser. Sí. Unha cousa rápida. Que se exixa a empresa de xestión e recollida de vidro a renovación dos contedores de vidro, se é o caso, xa que a maioría deles está nun estado lamentable. É un exemplo claro, é o situado en Pexeiro, onde o vidro está tirado polo chan, rodeando o propio contedor, que foi avisado varias veces a través do servizo do Concello Liña Verde, sin contestación. Tamén que lle exixan a esa empresa a limpeza dos espazos onde se instalan, pois algún representan un perigo polos vidros tirados alrededor dos mesmos. Tomo nota dos rogos, posiblemente lles contestarei en un par de días de xeito puntual. Gracias. Pasamos ao apartado de preguntas. Perdón, faltabas, Metei, sí.
Ante as innumerables peticións por parte da veciñanza de Mansella, este grupo, así como o propio goberno, segundo nos comentan, para a instalación dun parque na aldea, rogamos ao goberno que fale coa veciñanza para acordar un sitio onde localizalo e poñer dunha vez por todas un parque nunha das aldeas que sempre o reclamaron. Moitas gracias. Moitas gracias. Ahora creo que xa non me faltan nada máis burrogos e vamos á parte das preguntas escritas. Son primeiro as do pleno anterior, que, bueno, están aquí, non sei se a queren manter ou non, quero dicir, están postas exactamente as preguntas, sí, bueno, pues nada, digo, por se alguén quer retirar algunha. Bueno, por favor, a primeira é unha pregunta do Partido Popular. A 563 de registro, verdad? Sobre o servicio de urbanismo sigue funcionando mal. Vale, o servizo de urbanismo sigue funcionando mal e con moito retraso según as queixas que nos fan chegar algúns veciños e veciñas. Esta pregunta foi presentada para o pleno de xullo e en ese día queríamos preguntar por unha solicitude de licenza para un alpendre de fai máis de un ano e que a día de hoxe, en aquel momento, no mes de xullo, aínda non se concedeu, pero tamén podemos decir que a día de hoxe tampouco 12 de setembro tampouco está concedida. O propietario da parcela con referencia catastral tal solicitou licenza para facer un alpendre anexo á súa vivenda con data 16 de maio de 2023, con número de registro 1162, e despois de falar en varias ocasións co arquitecto municipal e seguir as súas indicacións. Con data 21 de agosto de 2023 e número de registro 1818, aportou ao expediente a cesión dos terreos non solicitándolle ningún documento máis. Posteriormente, e toda vez que o Concello llo solicita, que xa llo poido solicitar bastante antes, todo dito se de paso, aporta os permisos de Aguas de Galicia con data 3 de xaneiro deste ano e con número de registro número 6. O dos números de registro son por si me decían que non tiñan constancia. Despois, o propietario púxose en contacto co arquitecto municipal para saber se xa estaba completo o expediente. E unha vez revisado por el, maniféstalle que non consta a documentación aportada anteriormente da solicitude da licenza, da cal o propietario ten copia do seu registro. Ante este cúmulo de despropósitos e deixadez por parte do Concello, volve a presentar novamente con data 15 de xaneiro toda a documentación con número de registro 84, o proxecto da obra, a autorización de lindeiro, a autorización de Aguas de Galicia, a copia da solicitude de licenza realizada en maio de 2023, a dirección de obra, plano de cesión de terreno, etc., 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 reiterando a solicitude de permiso da obra. Con data 10 de abril, e non tendo aínda información da concesión do permiso, volta a falar co arquitecto municipal que está traballando no Concello en ese momento, e unha vez que revisa de novo o expediente, confírmalle que está todo correcto, que xa lle poden dar licenza, que o vai a pasar para que se aprobe na Xunta de Goberno local. Isto dillo o arquitecto municipal o día 10 de abril. Estando xa no mes de xuño, recibe unha chamada do Concello no que lle din que teñen que arranxar un pequeno detalle da licenza e que por iso aínda non lle deron o permiso. Estando xa no mes de xullo, máis dun ano despois de solicitar a licenza e debido á desidia por parte deste Concello, xa que non acabamos de entender como se pode perder todo un expediente completo dunha solicitude dunha licencia que entrou por registro do cal o veciño ten copia de todo, salvo que sexa unha demora intencionada, claro, ou como se pode tardar máis dun ano en conceder unha licencia para facer un alpendre, entendendo aínda menos que cando o goberno local lle interesa emiten asombrosamente rápida as licenzas. Antes de facer a pregunta, podo decir que a día de hoxe verifiquei que ese veciño voltou a chamar ao Concello, concretamente a semana pasada, e dixéronlle que os papeles que voltou a entregar en agosto tiene que verlos el arquitecto municipal antes de darle la licencia, pero que está de vacaciones. Entonces, hasta que volva de vacacións non nos vai a ver e a ver se despois lle damos a licenza. Con lo cual, bueno, están un pouco xa desesperados deste despropósito do cal temos copias por si o equipo de goberno non ten coñecemento ou me vai a dicir que non tal. E, bueno, a ver se facendo a pregunta apuran un pouco a licencia. Preguntamos, van a mirar o expediente de licenza e darlle o permiso ao propietario neste mes
poñíamos de xullo, agora vamos a poñer de setembro, ou vai ter que esperar outro ano máis hasta que volvan a perder o expediente de novo? Vaille contestar o concelleiro responsable do servicio porque é un tema Peliagudo. longo, peliagudo en absoluto, longo. É curioso que a queixa dos veciños que vayan a usted, precisamente. Home, aquí viñeron moitas O veces. normal é que sea a persona interesada no expediente e que contase cos informes técnicos. Volle recordar como é. Este señor, nesa referencia catastral, primeiramente fixo, digamos, un tipo chabola. Dice que era aproveitando o paramento da súa vivenda co do camiño ou a estrada municipal que baixa, incumplindo a normativa de que non tiña o recuado suficiente do outro, unhas chapas dudalita e xa estaba. Presentou unha comunicación previa e foi o arquitecto, non o que está actualmente, sería un outro, creo que foi Orlando, pero non sei. Acudeu a ver a obra e dixe, mira, isto é unha licencia de obra maior. É que eu estou Primero, falando luego. dunha solicitude de licencia, Non dunha comunicación. No. É que se non se nos mandamos a diciembre del 2022. Isto non é un debate, por favor. Todo ben enlazado. Agarda a contestación. Sabe usted que está a 50 metros ou menos de 50 metros dun regato. Eso dá. Nunha zona tamén aparte forestal. Aportou os permisos. Aportou. Os permisos chegaron cando chegaron. E dille vai ben. Hai outra cousa, unha licencia de obra maior requiere unha cesión de terreos, unha parte de promoción de terrenos ao Concello. Que eu sepa, ese trámite non se conseguiu. Mentres eso, nada. E non se preocupe, que cando conte con todas as autorizacións sectoriais, informes e todo, pasará a Xunta de Goberno e a Xunta de Goberno darálle o visto bo respecto. A ver se é antes do 30 de setembro. Bueno, sí, gracias. A seguinte pregunta tamén é do Partido Popular. Tamén Varios veciños e vaciñas da aldea de Bexo solicitaron en distintas ocasións un paso de peóns na estrada nesa aldea. Un deses veciños falou personalmente co alcalde en 4 ou 5 ocasións, ou eso nos manifesta, solicitándolle este paso de peóns, o cal, ademais, é moi necesario nalgún tramo da estrada, como pode ser a altura do taller de aluminio que hai nesa aldea e que xa é unha baixada con moi pouca visibilidade. O alcalde, en todas as ocasións, según nos manifesta este veciño, respóstalle que está en riba da mesa e que non se esquece deso. Pero disto xa fai máis de 2 anos. Non vemos ningún avance en este tema e moito menos vemos o paso de peóns, con lo cual preguntamos: que trámite realizou o alcalde este equipo de goberno para a colocación deste paso de peóns en Bexo e se pode dicirnos cando se instalará? Vamos a ver, esta pregunta é do mes de xullo. Sí. Según a pregunta que fai vostede na introducción, que falou comigo 4 ou 5 ocasións, e pois de repente fala de máis de 2 anos. Non sei exactamente onde saca os 2 anos, porque nas conversacións eu non me lembro de 2 anos ou non. O alcalde o que fixo foi encargar unha petición... Non se acorda, non, tranquilo, teño aquí, vale. É para contestarlle o veciño, O alcalde o que fixo foi, empeza así a miña dicción, o alcalde o que fixo foi elaborar un informe, encargar un informe a Estudio Técnico Galego, enviálo a AXI, e a AXI contesta o seguinte: o 6/3 do ano 2023 recibeuse un escrito do Concello. Por certo, se o veciño hubiese vido aquí, hubieselle contestado isto ao veciño. Falou con vostede personalmente. Bueno, pois eu teño esta contestación desde abril do 23. Pero se non lle dixo... Pois será porque eu tiña... eu creo que yo dixen, pero bueno. Non sei, é que hai moitos veciños en Bexo, igual, o que falou con usted non é o que falou comigo. É que estamos aquí interpretando as cousas de tal. Isto non é un debate. En todo caso, díxeme contestarlle. Solicitude dun paso de peón na estrada autonómica AC306. O 6/3 do 2023, o sea, marzo de hai un ano, recibiuse un escrito no Concello no que solicitaba a instalación e sinalización dun paso de peón na estrada autonómica AC306 á altura do punto kilométrico 0+745.
Eso entende esa parte de baixo e de Bexo. Coa finalidade de dar conexión ao núcleo de Bexo coas diferentes rutas e sendeiros naturais. A normativa de señalización para a instalación de novos pasos de peóns e a orde circular 1/2008 de sinalización horizontal e limitación de velocidade en treitos urbanos e pasos de peóns. Segundo esta normativa, para sinalizar un paso de peóns, ademais de descorrer por un treito urbano, se teñen que cumplir os seguintes condicionantes: que a velocidade de circulación na estrada non sexa superior a 50 km por hora. Seguinte punto, que se cumpran as condicións de visibilidade de parada que se exixen no apartado 3.2 da norma 3.1 IC para a velocidade de circulación na estrada. Que o treito conte con beiras rúas, que sexa restringido o aparcamento no lateral da calzada 10 metros antes do paso en cada un dos sentidos de circulación e que o paso conte con iluminación. Logo de analizar as condicións da estrada nese punto, cunha velocidade de treito de 70 km por hora, sen beiras rúas con iluminación só na marxe dereita e cunha soa marxe en treito urbano, compróbase que o treito non cumpre con estas especificacións. A sinalización debe entenderse como unha axuda á circulación que facilita o bo uso da rede de estradas, pero que en ningún momento pode considerarse como unha garantía de seguridade. O paso de peóns é unha das sinalizacións máis controvertidas. Canto menos compacta sexa a zona urbana, é máis complicado que o condutor comprenda o treito polo que descorre. Así, é frecuente o atropelo en pasos de peóns polo exceso de confianza destes, xa que teñen preferencia fronte á falta de percepción e atención do condutor. A vista do exposto, infórmase que a súa solitude de sinalización dun paso de peóns preferente neste punto por motivo de seguridade viable é non viable. Na Coruna, a xefa de sección técnica. De todas maneiras, darei unha copia. E pideu noutro punto, non? Perdón? Pideu o paso de peóns noutro. En todo ese tramo non se pode poñer. Porque si ese punto non, se vostede entendera, xa lle vou dar a copia para que analice que nese tramo non se pode poñer en ningún punto. Vale, vou dar unha copia despois. Siguiente pregunta. Creo que é a de Rebeca Rial e Xoán Xosé Vicente no número 4. O Pexón. A primeiro é esa. A primeira é outra. A da larga. Vale, esta. O ano de goberno. Vale, sí, perdón. O ano de goberno. Esta é do mes de xullo. Sí, a 3, sí. A 3, sí. Non foi o pasado mes, como di aquí a pregunta escrita, non xa foi todo o mes. Cumpriuse un ano de goberno do PSOE de Dodro en minoría. O pasado mes cumpriuse un ano de goberno do PSOE de Dodro en minoría. Neste ano deixáronse de facer as seguintes actividades e funcións do goberno, entre outras. Non se fixo o Samaín despois de moitos anos. Tampouco se fixo o Magosto que se facía todos os anos. Non se convocou un mini premio Eusebio Lorenzo Valirón que levaba 2 anos convocándose en 2021 e 2022. Non sabemos este ano o convocarán, creo que xa non. O apalpador non foi polas escolas unitarias como se facía nos últimos anos. Por primeira vez non se fixo o concurso de Antroido, que fixo que a asistencia ao desfile fora moi pouca. O programa de madrugadores, aprobado por todos os grupos municipais nunha moción da Unidade Veciñal de Dodro, fai precisamente un ano estes días, non se implantou nada máis que nunha escola. E non foi nada lestrobe, como dixo o goberno. Co problema que pode ter esta escola este ano, precisamente por non ter servicio de madrugadores, pode pechar por falta de matrícula. Non se fixo difusión pública e este ano non sabemos se vai haber este servicio en algunha escola. A excepción do Festival Atlántica, que así o exixe, non se levou unha soa actividade cultural fora da Casa da Cultura. As aldeas volven a quedarse sin actividades culturais como cando gobernaba o PP. Non organiza o festival como nos últimos anos nos que formou parte do goberno a Unidade Veciñal de Dodro. Dodro volvería a ser o único concello da comarca que non ten un festival de música. Non se actualizou o plan de igualdade desde fai casi 2 anos, ao parecer por non estar recollido nos orzamentos, segundo o alcalde. Non están aprobados os orzamentos do ano 2024, porque o concello non pode facer inversións en obras, en compra de materiais e moitas actividades que necesitan para a súa aprobación. Non se fixo ningunha actuación no patrimonio cultural de Dodro, de información turística, etc. E tampouco se continuou coa posta en valor do Castro de Traxeito, cun proxecto redactado por parte dunha empresa de arqueoloxía que debeu quedar por aquí nun caixón. Non se continuou co proxecto medioambiental da senda do río da Arregañada en Teaio, con todos os permisos sectoriais de augas de Galicia e de patrimonio conseguidos e co proxecto redactado e presupostado. Non se fixo un cambio de luminaria no campo de fútbol de Chenlo, aprobado en pleno municipal a iniciativa da Unidade Veciñal de Dodro fai un ano xusto. Non se conseguiron aprobar a relación de postos de traballo, nin hai noticia de que se estea a traballar nunha nova.
Ante todo o anterior, pode dicirnos cal foi o motivo por que non se fixeron as actividades e proxectos anteriores? Sí, voulle contestar eu. Mira. A pregunta relativa ás actividades e proxectos que se deixaron de facer, hai que indicarlle que se pode observalo este mismo, que en realidad consta de 14 preguntas variadas, e os motivos son distintos uns doutros, para resumilo nunha sola contestación. Seguindo o establecido no RON, debe cinguirse a unha soa en concreto, tendo en conta que xa teñen presentadas dúas, en ese máis por escrito, as outras poderán presentadas verbalmente dentro do límite establecido. Así que, se pode presentar esa verbalmente, contestaremos ya a parte que sea das 14. Hai unha pregunta sola, Unha pregunta Hai sola. unha pregunta sola, o resto é desarrollo da pregunta. É unha Deixáronse pregunta de sola. facer así. Por que non se fixeron os proxectos, por favor, e actividades? Xa está contestada. Está contestado. Gracias. O sea, que non se fixo nada, vale. Gracias. Seguinte pregunta, por favor. Seguinte pregunta. Ainda menos mal. Son para ti. Seguinte, non? Pregunta. No pleno de setembro de 2023 aprobamos unha moción na que instamos o equipo de goberno a iniciar o proceso de modificación do Pexón de Dodro para incluir a zona da Revoltiña como núcleo rural, a corrección de erros, entre outras. A día de hoxe, e despois de 9 meses, 11 xa, claro, pode dicirnos que trámites se fixeron ante os diversos organismos e como vai o proxecto de modificación por parte da empresa encargada da mesma. Isto, bueno, contestarei eu. A ver, en setembro do 23 xa contestáramos esta pregunta, encargouse a empresa Estudio Técnico Galego, pero temos un problema, que é que vai ser como se di? Un contrato menor que rondará os 12.000 euros e entre a prioridade de modificacións como moi ben vostede dixo, de modificacións de crédito, estamos facendo iniciamos a nova RPT e isto estamos posiblemente se presente, se somos capaces de xuntar os 15.000 euros unha nova modificación de crédito para sacar a contratación. Non se pode facer, non pode facelo a empresa que ten, digamos, a asistencia técnica, porque este tema de como se di, de modificacións do Pexón non están contemplados no contrato. Entonces isto hai que xuntar os 15.000 euros. Sí, moi ben. Vai ser así. Seguinte pregunta. Teño aquí unha de unidade veciñal. Sí. Sí, 3. É 3. Nestes pasados días... Acontecemento do viario por fomento da movilidade. Sí. El 3 de xullo. Son 3. Nestes pasados días realizáronse as obras de acondicionamento do viario para o fomento da mobilidade sostible no Concello de Dodro, que non sabemos se están rematadas, ainda non se sabe. Esta obra estáse facendo con fondos da Deputación da Coruña gracias a unha subvención nominal feita en 2019 que se licitou por parte do Concello en setembro de 2023, 4 anos despois cun importe total de 129.639 euros. Segundo o proxecto, dada a elevada afluencia de ciclistas e co fin de xerar unhas condicións de circulación máis cómodas, disporánse unhas franxas nas marxes sen elevar para o paso das bicicletas. Estas marxes teñen que ser de 1 metro segundo o prego de condicións técnicas. Distas marxes non existen en prácticamente todo o percorrido de viario, a excepción de 400 metros do futuro polígono industrial de Fesba en Salvanxe. Fai falta ser un ciclista ben experimentado para poder circular por esas marxes, en moitos sitios inexistentes, tamén para os peóns. Segundo o prego de condicións técnicas, tamén se executarán 21 reductores físicos de velocidade para os automóviles tipo lombo de asno en formigón HB20 e disporánse dunhas franxas nas marxes sin elevar para o paso das bicicletas, cun ancho de 4 metros. Pois ben, os construídos no viario teñen, bueno, estamos falando de hai 2 meses, agora para isto xa o cambiaron, claro. Teñen escasamente 2 metros de ancho e son de material asfáltico en vez de hormigón.
E o paso das bicicletas faise polo medio da vía en vez das marxes como pon o prego. Isto eleva, os ciclistas teñen que abandonar a suposta marxe, pasar polo centro, enfrontándose aos vehículos que ven de fronte. Isto, en principio, xa o corrixiron. A canalización soterrada de 400 metros para o alumeado estáse a facer, ou xa se fixo, dentro da cuneta de evacuación de augas, polo que parece que quedará inutilizada debido á instalación das luminarias. Segundo as obras que se ven, non parece que vai a quedar moita canalización de pluviais nestes tramos. En resume, unha obra de casi 130.000 euros que teria que fomentar a mobilidade dos peóns e dos ciclistas e que non parece que o poida cumplir polo xeito como está construída sin adaptarse ao proxecto técnico. Vai certificar esta obra o Goberno tal como está ou van exixir á empresa que cumpra co prego de condicións técnicas? O tema dos reductores de velocidade modificaron e meteronlle uns regos para que pasen as bicicletas. Bueno, para que pasen ou para que non pasen, porque o que intente pasar por aí pode caer perfectamente. Entonces, queríamos saber si van a seguir así ou van a modificarlo. Eso é a aportación. Contesto a pregunta, non? Sí. Vale, pois o Concello, o Goberno non certifica obras, as obras certificas o director de obra, e hasta que isto este, e el ten uns marxes no seu traballo de certificación, é o enxeñeiro responsable, e cando eso este de acorde ao director de obra, o Concello pagará a subvención, mentras non. Pero non se certifica nunha xunta de goberno? No xunta de goberno págase a prova se certifica, que non hai esa certificación, cando se certifique, pero o Concello non certifica. Quen certifica é o director de obra. Seguinte pregunta, hai unha pregunta aquí do Bloque Nacionalista Galego. Xa son as deste... Que suerte. Xa non sei, que ilusión. A do Río Salud. Se me poden dicir, por favor, cal é? A do Río Salud. Unha pregunta referida á balaustrada en Vigo na beira do río Sanlufo. En que fase está a adecuación e reposición da balaustrada de madeira do río Sanlufo ao seu paso por Vigo, xa que vémola cada vez en peor estado con perigo diario que corre a xente que pasa por ali? Estamos, agora que se aprobou, por exemplo, os 20.000 euros de gastos do POS adicional, estamos intentando que estas pequenas obras se fagan con eso. Intentaríamos facela cun asfaltado da zona, a ver se somos capazos de facer asfaltado da zona e colocación da balaustrada. Seguinte pregunta. Sí, creo que tamén do BNG. Publicacións, sí, do BNG. Sí, desde aí, non sei cal é? Publicacións municipais. Sí, perdón. Toda a veciñanza e usuarias en xeral vemos que as publicacións feitas polo Concello de Dodro nas redes sociais contén erros gramaticais e non entendemos como pode ser posible isto despois de ter unha subvención de 8.646,7 euros para unha persoa de normalización lingüística compartida con Rois xunto cunha empresa ou persoa que nos custa 544,5 euros mensuais para as redes sociais. Pensan controlar isto para que, polo módico precio de 15.180 euros anuais, suma da subvención máis 544,5 por 12 meses, cando menos poidamos ver textos cunha correcta redacción e gramática? Esta ten dúas partes a minha resposta. Primeiro, como vostede seguro que entende, cando se fan publicacións, cando se envían a normalizadora lingüística que temos compartida con Rois non está no seu posto de traballo. Entón, a inmediatez que exixen as redes sociais fai que a veces isto non poida ser posible. Sí que é verdad que estamos pendientes de intentar controlarlo e que non se repitan ningún erro lingüístico e que se... O tema da redacción e a gramática é outra historia, pero que non se cometan erros lingüísticos nestas publicacións do Concello. Seguinte pregunta. Sí. A última pregunta escrita é referente ao hórreo de Imo, que desde hai anos a referencia catastral que figura aí no equipo de goberno, na que se asenta un dos claros en mal estado dun hórreo en Imo, así como a inexistente contención do terreo da finca, están a supoñer un perigo para quen vive ou pasa por ali. A parte da valla municipal, que obras ou accións ten pensado acometer o Concello para evitar máis derrubes e incluso accidentes?
Este hórreo de Imo é propiedade particular, como casi todos os hórreos, está sentado en terrenos municipais. A solución para isto xa iniciou o anterior goberno no ano 2018 enviando requerimentos aos propietarios de mantenimento da propiedade, que é o que debería facer. Nós estamos tratando de falar cos propietarios para que a súa propiedade instalada en terreno municipal, como tantos outros, non xere un peligro. De todas maneiras, xa se enviou a Patrimonio as noticias sobre a situación do hórreo para ver que solucións se lle poden facer, sempre entendendo que é unha propiedade privada e que os primeiros responsables son os propietarios do hórreo. A seguinte pregunta é a do Partido Popular de Dodro sobre unhas cousas aquí. As pintadas do Concello, que levan aí 7 meses, será esa? A primeira é maquinaria. Maquinaria. Non, esta. Maquinaria non temos ninguna. 1308, 37, 13, 25. O primeiro é esta. E que é esa? O mes de xullo, día 9. Sí, a do mes de xullo do día 9. Empeza así, no pasado mes de xullo do día 9. Pero que é ela, que a busque. Perdón, como di? No pasado mes de xullo, dende o día 9 ao longo de varios días, operarios municipais realizaron... Esa é a primeira? Sí. Está asinada antes, non sei se se presentou antes, ti? Pois non. Pero bueno, no. Claro, a primeira é a outra. Ahora, escoita, no, pero a ver, a primeira é a outra. A que empeza como 13 de xaneiro. Cal é a primeira? A do 13, a que empeza 13 de xaneiro. Pois era que lle dicía eu. Non tiña nada de maquinaria. Está asinada. Vale, é igual. Claro, dixo, a de maquinaria. É que é igual. Vale, o 13 de xaneiro fai máis de 7 meses apareceron unhas pintadas no lateral do edificio do Concello no centro de saúde. Ese mesmo día, as pintadas do centro de saúde de competencia da Xunta de Galicia foron limpadas e eliminadas das paredes grazas á rápida intervención deste grupo político. A día de hoxe, 7 meses despois, as pintadas no edificio do Concello séguense limpiarse, dando unha mala imaxe no Concello, así como de deixadez e desidia por parte do Goberno municipal e suscitando comentarios por parte dos veciños e visitantes no noso Concello. Por informacións que deron vostedes a algúns veciños e veciñas, parece ser que non poden limpialas porque aínda non teñen o permiso de patrimonio, disque. Resulta curioso que para algunhas cousas lle dean o permiso moi rápido e para outras tarden máis de 7 meses, salvo que tardaran vostedes moitos meses en pedilo, que tamén pode ser. Poden decirnos se é certo que non poden limpialo porque non teñen permiso de patrimonio, con que data o solicitaron e cal é o motivo polo que non o limpian? A ver, xa temos o permiso de patrimonio e demorouse efectivamente a limpieza pola carencia do permiso. Xa temos permiso de patrimonio e agora é un tema de organización do traballo local. Estamos intentando que a brigada, tan pronto remata a limpeza de festas e festexos, proceda a eliminar a pintada. Esperamos que neste mismo mes de setembro quede eliminada a pintada. A seguinte tamén é nosa ou non? Sí. A 7.24. No pasado mes de xullo, dende día 9, concretamente 9 de xullo, e ao longo de varios días, operarios municipais realizaron unha obra con maquinaria municipal. E a obra consisteu en realizar un tramo de alcantarillado na Veiga del Estrobe. Xa non son o tema. Entendemos que esa obra é competencia de Viacua, polo que preguntamos por que foi feita con operarios municipais. Pode dicirnos, ademais, se consta do permiso de patrimonio? Esta obra foi feita por operarios de Viacua e operarios municipais como colaboración das máis obras que se fixeron na zona e que forman parte da pregunta aquí xa feita ou das discusións aquí feitas de ampliación de redes de saneamento en determinadas zonas do Concello. Evidentemente, se a obra necesita licencia de patrimonio, consideramos que a tería. E foi feita en colaboración con Viacua. Efectivamente. As preguntas escritas non hai máis preguntas e hai preguntas orais por orden de... Ben, unha cuestión de orden.
Unha pregunta. Orais cantas se poden? Porque as que Orais tivemos no dúas. anterior pleno podémolas facer? Dúas. Unha por concelleiro. A do anterior pleno suposto No. logo que non podemos. No. As orais do Non se anterior sabe, pleno. é que non se sabían cales eran. É que non se sabía. Que non sabía cales Vale, eran. a ver, pues, dúas por concelleiro, total, de perdidos al río. Dúas por Portavoz, si estou dicindo, a do pleno anterior e a do pleno anterior. A mí é que É que non realmente... sabemos cales son. No, bueno, xa, pero que tampouco teño... Cada un que pregunte, que non xa sabe. Portavoz da agrupación política Xente de Dodro. Bueno, nós temos unha pregunta sola. Vostede fai pouco, no anterior pleno, creo que decía que non fora o Concello de Odro condenado por ninguna no xulgado social, por ninguna reclamación, ninguna demanda de ningún empleado. Simplemente confirmar que a sentencia do 1 de agosto de 2023 do xulgado social de Santiago de Compostela condenando o Concello por non respetar os dereitos de conciliación dunha muller con familia monoparental que ten un fillo de 14 anos e grado de discapacidade do 39%, que requiere necesidades de atención personalizada e outro de 12 anos, si é verdad que non lle foron respetados os dereitos básicos do Estatuto de Traballadores ou non. Se foi condenado ou non o Concello de Odro. Contestarei no siguiente pleno porque me acabo de quedar alucinado. Usted demandado o Concello de Odro, Algunha pregunta máis? Procurador Teresa Maneiro Cés, en fin, se quere máis datos. A seguinte pregunta, o nomeamento da Procuradora o nomeamento da Procuradora para presentar recurso no Tribunal Supremo na Sala Social, sobre que tema é? Nos pode decir? De que procuradora é sobre que... Hai moitas procuradoras no Tribunal Supremo, Concello de Odro? Non sei, as necesarias. As necesarias? As necesarias, sí. Bueno, controla vostede. Remate vostede a pregunta, por favor. Yo digo. Procuradora Teresa de Rosario Campos Fraguas. Recurso de casación Tribunal Supremo Sala de Social. Factura 18 de xullo de 2024, 262 euros. Sí. E cal é a pregunta? Sí, sobre que tema, para acudir ao Tribunal Supremo da Sala Social. Pois, contesto na seguinte pregunta, non... Non sabe. Non sabe que está condenado o Concello de Odro por non respetar os dereitos básicos, non sabe para que nombra portavoz do unha Partido Popular. Sí, nós temos dúas. Na aldea de Bustelo hai un pequeno muro con moita... Bueno, había un pequeno muro con moita maleza. E o ano pasado, operarios municipais procederon á limpeza da maleza do muro. Ao pouco tempo desa limpeza, vese que o muro ten peligro de caer e causar graves danos á veciñanza e á vía pública. Constanos que fai uns meses, veciños da aldea falaron co alcalde sobre este tema, manifestando dúbidas sobre a titularidade do muro, polo que se prestou a ir a ver o estado do mesmo e logo intentar acadar unha solución. Como disto xa fai uns meses e o alcalde non se achegou aínda pola aldea, preguntamos cando ten pensado ir a comprobar o estado do muro e se xa comprobou a titularidade do mesmo e acadou algunha solución sobre o tema. Pois, mire, esta vou a contestar, porque, mire, fun a ver o muro, non é un pequeno muro, é un muro grande, grandísimo, moi alto, non é tan perigoso, encargouse un informe técnico, e estáse valorando co Código Civil se o muro Enterámonos esta mañán, que o martes, día 10, publicaron nas redes sociais a presentación do Plan Igualdade de Odro. Tivo lugar onte, día 11 de setembro, polo que leímos nas redes sociales, ás 2 da tarde, no Salón de Plenos do Concello. Nos enterámonos esta mañán.
Di na publicación que é un documento para fomentar e impulsar unha participación igualitaria da población e realmente parece que non querían que a población se enterara deste acto porque fixérona un día antes de que fora o acto. Tampouco parece moi axeitada a hora ás 2 da tarde para que poda acudir a veciñanza. E ademais a presentación dun documento tan importante como este que, por certo, nos entregaron agora ao chegar ao pleno, os membros deste goberno non fomos invitados, nin tan siquera se nos mandou un mail dicíndonos que iba a haber esa presentación. Descoñecemos os motivos de se non querían que viñésemos. A verdade é que resultounos moi sangrante enterarnos esta mañán, despois de que fose o acto, e ademais a publicidade que lle deron foi nas redes sociales un día antes. Co cal preguntamos por que non se nos comunicou ao resto da Corporación Municipal a presentación deste plan? Pois porque nos parecía que a presentación do plan non era o máis importante, senón a existencia, a utilización e o coñecemento. Lamentamos enormemente non tela invitado, lamentamos enormemente non ter este cheo de xente. Efectivamente, bueno, pero o resto da corporación manifestou hasta agora. Entereime esta mañana. No, se digo, pero o resto... Como representación. É que, vale, pois, efectivamente, lamentamos moito, a presentación para nós sigue sin ser importante, para nós importante é a confección do plan, e, bueno, é o que fixemos. Vale, de acordo. Alguma pregunta máis? No, nada máis. Portavoz de unidade veciñal? Sí, eu teño... Temos dúas por cada concelleiro. Na documentación que se nos entrega como concelleiros para a función de fiscalización do goberno, vemos que se asinan informes técnicos urbanísticos por parte dun arquitecto técnico da empresa Estudio Técnico Gallego S.A., encargada da asistencia técnica e urbanística do Concello de Dodro. Isto sae nas comunicacións previas, nos informes sae así, directamente. E, por outra parte, vemos que se asinou un convenio de colaboración entre o Concello de Teo e o Concello de Dodro para o desempeño temporal da función de arquitecto municipal, acordado en 12 de abril de 2024. Ante todo o anterior, pode dicirnos se realmente o arquitecto técnico de unha empresa privada pode asinar informes técnicos e cal é o obxecto da colaboración entre o Concello de Teo e o de Dodro para o desempeño temporal das funcións de arquitecto municipal e se este traballo xa fai, se este traballo xa o fai o da empresa de estudio técnico ou están traballando os dous. Contesto no próximo pleno. Vale. Sabemos que o alcalde tivo unha reunión cos traballadores laborais do Concello onde se informou da intención de eliminar o horario de verán co que gozaban desde fai moitos anos e que tamén o teñen nos distintos concellos da comarca. Pode dicirnos cal é o motivo para eliminar o horario de verán dos traballadores e se foi acordado con eles? O motivo non foi eliminar o horario de verán. O horario de verán non existe como tal, non está recollido en ningún sitio, en ningún convenio. Este concello non ten, e era unha medida que se acordaba o alcalde de xeito indiscriminado. Este ano o alcalde considerou que non había motivos que as necesidades de traballo, as necesidades de consecución de obxectivos impedían que eso fose adiante. O sea, que se eliminou o horario de verán. Vista a resolución da alcaldía con data de 6 de xullo deste ano, fai 2 meses, onde se Perdón, unha cousa, respecto á pregunta, empezou vostede mal. Non me reuní cos laborales, reuníme con todos os traballadores. Corrixa a pregunta. Estaban os laborales tamén, non? Pero estaban todos. Tamén estaban os funcionarios. Dá a impresión de que solo yo quitei a non sei quen. Non, estou dicindo, diga vostede, faga a pregunta ben, ou se non contesto eu, aclaro eu a pregunta. Reuníme con todos os traballadores do Concello. Pero eu preguntei por os laborais. Bueno, pero estou dicindo que reuníme con todos os traballadores e a decisión foi unánime para todos os traballadores. A pregunta foi por os laborais. Bueno, seguimos para rematar. Vista a resolución da alcaldía con data 6 de xullo deste ano, fai 2 meses, onde se adxudica o contrato de sustitución das luminarias do campo de fútbol de Chenlo, e visto tamén na plataforma de contratación que o goberno dalle 6 meses de prazo de execución da obra e que esta pode alargar hasta xaneiro do ano que ven, case 10 meses despois da licitación, mentres que na obra de sustitución das luminarias da estrada de Imo tiveron un prazo de execución de 15 días. Cales son os criterios para darlle tanto tempo de prazo de execución desta obra e con que medios se vai facer? Pois esta contratación é únicamente de suministro de material. Esperamos que eso este colocado. Esperamos que a obra primeira que vostede pregunta este instalada no mes de outubro
porque o plazo, bueno, era o que estaba no proxecto, no contrato, e, bueno, e as empresas teñen dificultades para suministrar certo tipo de materiais, non vai pasar deste ano, evidentemente, e esperamos que no mes de outubro, novembro, este instalado. Dito isto, tamén lle recordo que as obras de IMO, como informamos no punto... Sí, inundación en conta. Vale, isto é do Fondo de Cooperación Local, era moito menos importe, era outro tipo de subvención, outro tipo de trámite. A iluminarias do campo de fútbol é un tema de diputación e ten outros plazos, ten outros tempos, entiendo moito. E con que medios se vai facer? Está no contrato especificado, o contrato... No contrato non pon os medios que se vai. No contrato vaise facer a sustitución das luminarias. Pero o contrato solamente é para os aparatos. Vale, pois... Con que medios? Que non vai poñer? Abelino ali arriba? Vai subir Abelino? Suministro de instalación, non? Vale, ben. Efectivamente. Se non sabemos aínda como se vai facer, vale. Non, vaise facer en outubro. Sí, vaise facer, pero non sabemos como. Está claro. Non me acordo o título, non me acordo o título do exactamente do expediente, pero creo que a colocación tamén, pero bueno, non é. Sei digo eu. Esta resolución da Alcaldía de 13 de marzo de 2024, onde se solicita a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Deportes a achega do Fondo Adicional ao Fondo de Cooperación Local para investimentos destinados á mellora da eficiencia enerxética de edificios de titularidade municipal coa denominación Mellora Enerxética da Cuberta do Polideportivo, cun orzamento de 79.818 euros, onde se solicitan 60.000. Visto tamén 5 meses despois unha resolución da Alcaldía de 23 de agosto onde se aproba unha modificación de crédito de 60.000 euros para o compromiso de achega de dita obra, pode dicirnos en que fase está esta obra e cando se vai a sacar a concurso? Hoxe pola mañá. Dios, achineille. Hoxe pola mañá. Sí? Hoxe pola mañá. Vai vostede ao portal de contratación do Estado e agardemos que este feito antes do 31 de novembro, unha subvención de bastante complicación para a súa realización. Recórdolle que non é nada sencillo facer unha contratación e veremos a ver se temos sorte e alguén o colle e alguén o fai. Gracias pola pregunta, señor Xoán Bautista, portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Rápidamente, volvemos á escola, en este caso é a de Traxeito. Como o Goberno de Dó, durante a situación de mal estado da escola de Traxeito, na que se están a levar cabo actividades organizadas polo mesmo Concello, ten pensado solucionar o problema que afecta a realización das mesmas, humedades, auga? Pois temos, estamos intentando solucionar ese problema da escola de Traxeito. Está no obradoiro de emprego de Terras de Illa, que se chama unha actuación para esa escola, que agardamos que o Concello de Padrón remate as súas obras faraónicas ali para vir a facer a da escola de Traxeito. Alguna pregunta máis? Pois levántase a sesión. Gracias por vir.